Ola, compañeiros e compañeiras, moi boa tarde a todos e a todas. Benvidos a esta sesión ordenaria do Pleno número 7 de 2026. E me gustaría comezar esta sesión como fixemos esta mañá ás 12 do mediodía, convocados pola FEN, recordando a Venezuela, as víctimas, as centos de víctimas que con toda a catástrofe que aconteceu no país, o noso pesar, xa o manifestamos esta mañá, son 24 os veciños e veciñas venezolanos que viven no noso concello, todo o noso apoio, todo o noso ánimo, saben que poden contar con nos para o que precisen, e dende logo, dende aquí, dende este salón de plenos, todo o noso ánimo e a nosa solidaridade. Damos comezo ao pleno. Se queredes tomar a palabra tamén vola dou. Adiante. Boas tardes, membros desta corporación, veciños que nos estean vendo en este momento ou cando así o consideren. En primeiro lugar, lóxicamente tamén dende este grupo van darlle unha mensaxe de solidaridade, de ánimo, de alento e de esperanza para toda a xente que en este momento está aí traballando sobre o terreo en Venezuela, intentando, atopar persoas, mulleres, homes, pequenos e mozos entre os escombros, entre os derrumes deses edificios, e tamén a todas as persoas que tanto vivan en España como en Galicia, como tamén no noso concello, e disculpar a nosa ausencia na mañá de hoxe. Ningún compañeiro nos podemos aquí en acto de presencia, pero sí que, lóxicamente, estamos igualmente con eles. E dende aquí, como dixen, o noso ánimo e o noso alento. Arrancamos, pois, a sesión plenaria número 7, como vos decía antes, convocada este luns no lugar de último xoves de cada mes, con motivo do 25 aniversario do CRA Raíña Aragón, máis de un dos estreos dos pases da obra Salceda en Festas, decidimos mudar este pleno para hoxe. Comezamos ca parte resolutiva, que ten un total de 9 puntos, e outro que introduciremos por unha vez se vote a urxencia. Primeiro punto, aprobación da ata da sesión anterior. Palabras? Nada que decir. Votamos, pois, a acta. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 2, o expediente 749/2026, declaración de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais ás obras de impermeabilización do caseto do depósito. Falamos da traída de augas de Soutelo e doulle a palabra ao concelleiro de Facenda, Álex, cando queiras. Sí, boas tardes a todos e a todas as persoas que están aquí no salón de plenos, así non temos, e as que nos siguen por las redes. Tenemos neste punto número 2 a proposta e o recoñecemento de bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras, declarando estas obras de especial interese ou utilidade municipal. Tenemos unha solicitude da comunidade de usuarios de augas de Soutelo para unhas obras que van a realizar que consisten na impermeabilización da cuberta e da caseta de 2 depósitos. Son as obras que contan con un orzamento de 6.840 euros e o cálculo da bonificación sería de 247,57 euros. Palabras? Partido Popular, non o dixen antes, pero está ausente a compañeira Ana Cristina, do Partido Popular. Adiante. Boas tardes a todos e a todas, en especial aos veciños que nos siguen a través da canle de YouTube. Ben, este tipo de bonificacións, como se van sendo xa habitual que se traen a pleno, pois teñen o acordo unánime de todos os grupos. Pois, ao final, o que se trata é de axudar, neste caso, a Trinidad de Aguas, pois dar unha pequena axuda dentro do que é a subvención. A subvención, gracias a Diputación, que quita este tipo de subvencións para as Trinidad de Aguas e outras máis, a maiores, pois, as Trinidad de Aguas, como van sabemos todos,
están asumindo unha competencia, en este caso, que non lle corresponda. Lembre-se a alcaldesa que é unha competencia, como vostede ben lle gosta de decir, neste caso, municipal, o abastecemento. Están as estrellas de agua das parroquias, pois, están asumindo esa competencia con medios, digamos, propios, porque as axudas parte do Concello, pois, moi poucas. Esta, en concreto, sí, de 100 e algo de euros, pero moi poucas para o servicio que están prestando aos veciños. Partido Socialista. Boas tardes, noites a todas e a todos. Pois nada, como todo este tipo de bonificacións, estamos de acordo con elas. É unha axuda a este tipo de asociacións que fan unha importante labor e que, en certa maneira, cubren as deficiencias do Concello neste tipo de suministro. Venega. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Está previsto nas ordenanzas fiscais esta bonificación e agradecer en todo caso que o tecido asociativo nas parroquias permita dispor de servicios que de outro xeito non sei como faríamos. Pois imagino que ninguén quere utilizar a segunda quenda, posto que vai haber unanimidade. Eu sí que lle quixera decir a Joaquín, o concelleiro do Partido Popular, cando dice que non reciben axudas do Concello, ou iso me pareceu entender, ou que hai falla de colaboración. Quero decirlle que, bueno, creo que descoñece a realidade da colaboración veciñal cara ao Concello con respecto ás traídas. No caso de Soutelo, bueno, realizáronse tarefas de colaboración abrindo zanjas, horas de pala, asfaltado, incluso na estrada provincial na PO 411, cando sabemos que a colaboración é necesaria, e máis cando a AXI ten uns condicionantes que supoñen un custo bastante elevado que foi asumido polo Concello. Ademais delo, bueno, pois o diálogo é tan constante que agora precisamente cando se execute a primeira fase do saneamento en Soutelo, de O Mallón ata o Madorro, pois xa se falou ca veciñanza para esa posibilidade de unha nova rede de abastecemento aproveitando as obras precisamente desa primeira fase. En todo caso, no único que estou de acordo con vostede en recoñecer o traballo asociativo e das traídas que dende sempre fixeron unha laboura que lle correspondería efectivamente ao Concello. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto 3, expediente 892/2026, a adxudicación das obras contempladas no proxecto denominado Urbanización da prolongación da Rúa Mártires de Sobredo e axacente e elevación de porcentaxes. Eses son dos puntos que se van a aprobar, unha adxudicación e outra a elevación de porcentaxes en canto á cuantía económica. Pois estamos de noraboa, non? Un pasiño máis a este importante proxecto con un nombre tan rimbombante no punto e tan sinxelo na práctica que o Peri Agándara, a apertura do vial tan desexado que fai que Salceda avance moitas cuestións en infraestructura, en servicios, en chan, en equipamentos, en zonas verdes, que dá un paso máis e que vai ser pronto unha realidade. Falamos dun orzamento de 1.040.228, un suelo residencial de 7.000 metros cuadrados para unhas 170 vivendas, chan tamén para vivenda protegida de 1.060 metros cuadrados, 30 vivendas, equipamentos de 2.738 metros cuadrados. Falábamos de un centro de negocio, a posibilidade de un centro de día, pabillón, calquera outra infraestructura que chegue a Salceda e que necesite ocupar espazo. Falamos de zonas verdes, máis de 5.662 metros cuadrados de zonas verdes no núcleo da vila. En definitiva, un proxecto que, como recolle este expediente, dá un pasiño máis. E a min que me gustan moito as cronoloxías, bueno, dixémolo xa no pleno extraordinario
que nos levou a aprobar a actualización do proxecto. Se non se teñen os deberes feitos, non se chega a tempo. Gracias aos compañeiros e compañeiras que o 17 de 2 de 2017 tiñan a ben aprobar este proxecto de maneira inicial, nos chegado a outubro de 2025 tuvemos que facer un reformulo do mesmo, solo mudando o prezo polo paso do tempo, pero o traballo xa estaba feito. Si en outubro de 2025 se reformulou o proxecto, bueno, pois a aprobación actualizada do mesmo aprobouse o 13 de abril de 2026 e iniciouse a contratación, o expediente de contratación xusto un mes despois, o 12 de 5 de 2026. E estas dúas datas seguintes, que son as realmente importantes, trúxose a este pleno nun pleno extraordinario o arranque, o comezo da licitación, foi o 20 do 5, o 20 de maio, e o 29 de xuño, hoxe, estamos traendo a proposta de contratación. Pouco máis de un mes, tal como dixemos naquel pleno, que ia ser un asunto prioritario, conseguimos traer este importante proxecto ao punto da súa contratación. Un traballo brutal de todo o equipo, do equipo técnico, do equipo político que dá este excelente resultado. No saneamento de Entenza fomos o primeiro plan extra aprobado en toda a provincia de 2025, ou moito me equivoco, ou vamos a ser o primeiro plan extra 2026 aprobado na provincia con esta urbanización do Peri a Gándara. A min só me queda darlle as gracias a todos e a todas, a secretaria que está ao meu lado e ao resto de compañeiros e compañeiras que fixeron posible que en tempo récord nun mes traíamos hoxe o expediente de adxudicación de contrato. Palabras? Ben, vaya por diante o noso apoio a esta contratación, evidentemente de como se vaya a executar e como vai a ser pois o tempo do mesmo, non? Claro, os exemplos temos en parroquias cercanas a Esfarrapada. Vaya por diante e non o dixen antes na primeira intervención que, bueno, se estamos aquí a día luns dun pleno ordinario, pois a señora alcaldesa que decidiu cambiarlo para un luns, sin acordo dos portavoces unánimes, e despois de quedar na comisión do luns, que a cambiou para o martes, poder acordar se facer o pleno o venres ou o luns. Ao final, pois unilateralmente, con nos se contou, pois se nos comunica por WhatsApp a decisión de convocalo para hoxe los 29 de xuño. Dito isto, efectivamente, estamos a falar da contratación da prolongación dunha rúa xa aberta en dúas fases diferentes, inicialmente un primeiro tramo e anos despois o segundo tramo que chega ata onde está hoxe, ata pois, un pouco máis do centro de saúde que temos actualmente. E unhas obras que van a supoñer máis de 1 millón de euros de inversión financiados a través dos dous plans provinciais da Diputación de Pontevedra, un que é o plan máis extra, o sea, o plan extra, o segundo plan extra da Diputación, que ben podía destinar o goberno provincial pois a outros fins, pois por exemplo, non sei, a facer ou a mellorar estradas provinciais, e sen embargo, pois decide pois de poñelo a disposición de todos os concellos menos de 50.000 habitantes para que se fagan este tipo de infraestructuras nos diferentes concellos. Cada concello decidiu presentar diferentes proxectos ao mesmo, e logo vai ser tamén unha parte importante a través do plan máis provincia que corresponde ao noso concello en función dos criterios que así están establecidos. Por lo tanto, o noso voto, igual que foi no seu momento, vai ser favorable, e o único que deseamos e esperemos é que, como dixen inicialmente, pois a execución das mesmas, o tempo e todo o que conleva este tipo de obras pois non sexa o exemplo da construción do saneamento en Entenza. E creo que con isto xo digo todo. Un pode estar de acordo no fin, un está de acordo no fin, un vota a favor do fin, unánimemente creo que vai ser así, polo menos para a nosa parte, pero un tamén, lóxicamente, se reserva o dereito durante as obras pois facer as aportacións, os recoñecementos ou as críticas que consideremos oportunos, tal e como se vai a desenvolver o mesmo. E, por tanto, coa mellor das vontades de que se faga no tempo establecido e, sobre todo, que é o máis importante, e aquí teño que recoñecer, e me acordo perfectamente de ter conversas
coas persoas que fixeron a segunda prolongación da Rúa Marte de Sobredo para darlle vía pública e acceso ás parcelas que ali hai, entre elas o centro de saúde. Me acordo perfectamente de falar moitas veces con os empregados daquela empresa e me decían que iban a quedar e que aquilo iba a quedar ben e que nos iba, bueno, pois a repisar, digamos, o terreno, porque foi bastante en recheo en altura hacia arriba. Efectivamente, anos despois hai que recoñecer a esa empresa que esa obra pois quedou ben feita en canto a consolidación do chan, e vemos que a día de hoxe pois o terreo, pois, por decir de algún xeito, está tal cual, non se moveu, non hai fisuras, non hai repisamentos, e por tanto hai que felicitar a esa empresa. Esperemos e deseamos que esta terceira prolongación da Rúa Marte de Sobredo, sexa igual de exitosa que a segunda. Nada máis, e noso voto favorable. Partido Socialista. Boas tardes de novo. Pois o noso voto tamén vai ser favorable. Trátase de unha prolongación da terceira da Rúa Martins de Sobredo, que dará lugar, a parte da vivenda, a construción de diferentes servicios que consideramos esenciais para o futuro de Salceda, e esperemos iso, que as obras se cumplan no prazo estipulado. BNK. Ben, o proxecto indudablemente vai supor unha regeneración urbanística na zona. Os cartos, efectivamente, ven da Diputación. Esperemos que non chegue o día en que a Diputación decida en cada concello onde meter os cartos, senón que sigan sendo os concellos os que presenten os planos para optar aos cartos da Diputación, porque senón sería terrible. En todo caso, hai que recoñecer que a mesa de contratación ten traballado diligentemente, toda a nosa confianza, e, aínda que non tivo repercusión o tema do prazo, agardemos que ese compromiso de reducir 4 semanas a obra ao final non teña contratempos na calidade que esperamos deste desenvolvemento desta obra, da que esperamos moito, sobre todo de cara a desenvolver toda esa zona, como dixen antes. O noso apoio, e en todo caso, obras como estas son as que fan falta. Ben, pois, bueno, creo que está todo a parte técnica e a cronoloxía aclarada no primeiro punto, pero logo da intervención do portavoz do Partido Popular non vou deixar pasar por alto unhas cuestións. Primeiro, deixar claro que a alcaldesa non cambia os plenos a capricho. Sí que é certo que a alcaldesa ten claro que un 25 aniversario de un centro educativo como é o CRA Raíña Aragonta ten peso suficiente como para mudar unha sesión plenaria, e se non fora suficiente, pois o estreno da obra Salceda en Festa, que foi, apoteósico en canto a sentimento, a emocións, e a cal tivemos a fortuna de asistir, considero doblemente necesario cambiar ese pleno. Ademais, na última sesión plenaria, Ana Cristina manifestou que precisamente ela lle viña mellor o luns, cando finalmente non podría vir, seguramente os seus motivos terá, pero todo isto tivera sido moito máis fácil se vostede se limitara a contestar as mensaxes que o portavoz de Movemento Salceda pon no grupo cando fai as propostas de data. Dito isto, decir tamén, bueno, creo que xa o aclarou Tano, pero a veces faise necesario reiterar e facer pedagogía, porque vostedes teñen moito a costume de xerar poalla constantemente, a poalla molla, entón nós temos a obriga de facer pedagogía, e vou na facer cando vostedes dicen plan extra, plan máis provincia, todo financiamento da Deputación. A mí me gustaría saber de onde procede ese diñeiro e a quen corresponde, e o máis importante, quen toma a decisión de en que proxectos investir. Neste caso é sempre o Concello, pero en Salceda, en Salvaterra, en Porriño, en Tui e en toda Galicia. Isto é así. Bueno, polo menos en toda Pontevedra, que é onde está
o plan extra, deixense de repetir constantemente a si mesmos, non sei, supoño que é unha cuestión de credibilidade, de que a Deputación quen resolve, os diñeiros son o diñeiro de todos os veciños e veciñas, e este goberno quen toma as decisións, este goberno quen decidiu o saneamento de Entenza e este goberno quen decidiu ampliar o PERI cara a Gándara, aumentando así as rúas, infraestructuras e conseguindo un obxectivo claro no noso programa electoral. Estou seguro que comparten os compañeiros de BNG e PSOE, que era a segunda transformación de Salceda. Dito isto, mencionou tamén as estradas. Efectivamente, hai un plan específico a través do Mais Provincia de mellora de estradas, neste caso municipais. A Deputación efectivamente tamén debería mellorar as súas e non esquecerse do carril e da senda cara a Pedra Carballa, hacia Entenza, que era un compromiso cos veciños e veciñas de Entenza. O Concello deste Mais Provincia vai destinar aproximadamente 150.000 euros para a mellora de viais, o gallá que a Deputación teña ben facer a revisión do expediente e ser áxil e podamos ter aquí ese proxecto. E cando menciona Entenza e as dificultades desa obra, creo que o fai inconscientemente. Vostede non está ao fronte do proxecto da obra, polo tanto non sabe con que dificultades se está atopando o persoal técnico e a empresa. Entre as choivas, o Penedo de Castelo, bueno, supoño que descoñecerá, hai comunicación veciñal e esta alcaldesa e todo o seu equipo mostran unha confianza férrea no equipo director de obra, no persoal técnico e na empresa, igual que o vai a seguir facendo neste segundo PERI da Gándara. Sí, nos confiamos nas empresas, no equipo técnico e na directora de obra. Logo, bueno, pues hai veces que non funciona tan ben como nos desexásemos, pero nos confiamos na xente. En definitiva, estamos bueno, eu creo que estamos nun momento dunha grandísima noticia. Esa segunda transformación, esa apertura dese vial vai supor unha visión nova de Salceda, pero non só do casco urbano, sino tamén das parroquias. Algo que comentar? Adiante. A verdade é que, unha vez máis, reafirmo o que leo dito en plenos anteriores respecto ao que vostede interpreta e dice na súa propia boca cuestións que nada teñen que ver ca realidade. Ana Cristina lle dixo precisamente ao revés, que ela lunes non podría. E, cando estive con ela, que espero que chegue, durante o pleno, ela mesma lle dirá. Por lo tanto, primeira mentira. Segunda mentira, dá por feito que nós queríamos manter o pleno xoves non respetando a celebración do 25 aniversario nin o de obra de teatro de Salceda en festa. Segunda falsedad e mentira e manipulación. Oiga, é que non había o venres despois do xoves, ou o lunes, ou o martes, ou o mércoles, ou o próximo xoves. Vostede decidiu unánimemente, polo menos que o noso grupo non contou, polos viais establecidos, non por WhatsApp, da fecha do pleno. E máis, cando rematou o último pleno sin alcaldesa, comentamos aquí, fora de micro, de que na comisión deste pleno decidísemos o día do pleno. Casualidade que a comisión deste pleno, que sempre son os luns, vostede convocou o martes. O sea, nin iso respetou. Xa non que non respete o acordo plenario do día dos plenos ordinarios, que por suposto se poden modificar e acordar modificación cando hai motivos que así o impiden, como era o caso. Pero non tiña por que ser hoxe, podía ser hoxe, o venres, o mañán, o mércoles, o xoves. Vale, iso é así de claro, é de sencillo, vostede decidiu convocalo para hoxe, xa está. E o que quero deixar é claro, eso, nada máis. Respecto do CRA, hombre, ainda por encima ten a osadía de mencionar esa efeméride a cal nos sumamos, non porque vostede nos trasladase o convite oficial, que era o seu deber de trasladarlle ao membro da corporación o convite oficial que fixo o equipo directivo do CRA e vostede non o fixo, faltándolle o respeto ao equipo directivo do CRA. Porque a nós nos chegou oficialmente ese convite. A nós nos chegou oficialmente ese convite. En canto a... dice vostede en canto ás obras de Entenza, sí, que é un descoñezo, que nos todo tanto, simplemente, llanamente, escoitando aos veciños, xa se dá todo por enterado.
Hombre, con 2 operarios traballando meses e meses nesa obra, é normal que as cousas non avancen. Claro que o tempo foi duro no inverno, claro que aparecen penedos, por suposto, pero con 2 operarios durante meses e meses ali nesa obra, pero xa non é que lle teña que dicir eu como foi a execución das obras, señora alcaldesa, xa os propios veciños o están sufrindo e padecendo. A planificación da mesma é lamentable. Abrir e fresar todos aqueles tramos de vial municipal e pasando e sufrindo os veciños as consecuencias sin ningún tipo de rigor, nin de... Bueno, é que non merece a pena xa perder un minuto porque tristemente os veciños que ali viven pois o levan sufrido e polo tanto non merece a pena aquí explicarlle a vostede o que vostede non quere recoñecer e non vai a recoñecer, porque non é querer saber a verdade, é querer ter a razón e as dúas cousas, por suposto que non son. E en canto ao punto que nos atén, efectivamente, todo ese desenvolvemento dese PERI é gracias a que están unhas normas subsidiarias do ano 97 que vostedes tanto criticaron, e vaya por diante, porque xa estou vendo o seu discursiño, vaya por diante que todas as normas urbanísticas, todas as do ano 97, a do 2000 e a do 2025 e a do 2040 son mellorables, todas elas. Pero claro, se o goberno e este pleno pode aprobar isto é porque hai unhas normas subsidiarias que vostedes non modificaron, tendo a maioría absoluta no pleno, porque xa sei por onde vai a decir, tendo a maioría absoluta neste pleno, vostedes, dentro do ano 2007, levan 19 anos tendo a maioría absoluta neste pleno. Ainda que nós, en todos os acordos plenarios, votáramos en todos que non, vostedes teñen a maioría absoluta para aprobar o que consideren oportuno, todo. Ainda que nós fósemos malos, malísimos, e votásemos sempre en contra de todo. Na segunda quenda tiña 3 minutos e leva Por lo tanto, como cando escoita o que está escoitando, entonces chama a orde. Por certo, é unha pena que vostede tamén non cumpla... É unha pena que vostede tamén non cumpla o regulamento, que logo falaremos del, igual que pretende que cumplamos todos este regulamento, non? Dito isto, señora alcaldesa, o noso voto, que é importante neste punto, vai ser favorable, e lle pido, por favor, que non diga pola súa boca cousas que nos nin afirmamos, nin dixemos, nin o que nos faltaba que vostede interpretase o que este grupo ten a ben decidir nas votacións e no posicionamento político respecto de cuestións municipais. Hasta aí chegaría as bromas. Eu pensei que era Joaquín Solo, que non respetaba o tempo, pero bueno, te sumaches o carro, Santi. Máis palabras, Partido Socialista, BNG. Ben, pois vamos a pasar a votación deste importante punto. Non, sen antes decirlle darlle resposta a algúns dos comentarios que fixo. Vostede ten un negocio, non si? Non coñece as dificultades que moitas veces... Que non me permite o que? Hai un tema privado, cando vostede fala de cuestións privadas da alcaldesa, eu só lo dixen, vostede ten un negocio, coñece perfectamente as dificultades que hai moitas veces co persoal. Creo que non debería ser tan crítico ca empresa, e ademais, por favor, pero non me interrumpa, non me interrumpa. E que vostede nesta sesión plenaria se sinta orgulloso das normas subsidiarias do 97, ten tela, ten tela. Unhas normas que cando a revisión catastral do Ministerio perxudicou claramente a veciñanza por haber terreos urbanizables donde non tiña que habelos sin camiño público, que defenda vostede esas normas. Sabe unha cousa? Co Plan Xeral do 2016, ese que votaron vostedes en contra, huberase resolto perfectamente esta apertura de rúa da Gándara, e huberase resolto toda esta problemática que teñen os veciños e veciñas de Salceda ca revisión catastral. Huberamos tido chan para o novo pabillón e se hubiera permitido ampliación arriba. Fixe vostede todo o que hemos conseguido ca aprobación do Pexón 2016, e resulta que vostede do que fachandea é das normas do 97. Isto, a verdade é que é inaudito. Non me vou tomar en serio, porque hoxe estou contenta precisamente por conseguir aprobar este punto que nos vai a levar a seguir avanzando, que é o máis importante para os veciños e veciñas desta vila. Votos a favor deste terceiro punto, a adxudicación das obras complementarias no proxecto
Périda, Gándara e elevación dos porcentaxes. Votos a favor? Unanimidade. Punto 4. Outro importante proxecto que hoxe traemos a esta sesión plenaria, aprobación do proxecto de obra, redacción de proxectos constructivos para el saneamiento en el rural de Salceda de Caselas en desarrollo del plan director, actuación 017 M004, a presa Pardarrubias, Salceda de Caselas. Normalmente os proxectos levan nomes así como moi longos e que non quedan no maxín da xente. Este, en definitiva, é o proxecto de saneamento para completar este servizo necesario na presa en Pardarrubias e que se extrae do proxecto do PERTE, da totalidade do saneamento pendente no noso concello. Paso a palabra ao concelleiro da Xenda Ecolóxica e Saneamento, Marcos Troncoso. Ben, boas tardes a todas e todos os compañeros da Corporación Municipal e aqueles veciños e veciñas que nos venden da canle de YouTube. Neste punto da orde do día traemos a aprobación do proxecto que acaba de mencionar a alcaldesa, nos denominámoslo a fase 2 do saneamento da presa. Ben, isto é que hai que aclarar que máis que a aprobación do proxecto é a ratificación da aprobación por decreto. Houve que aprobar por decreto este proxecto para, precisamente, presentar a liña de financiamento do fondo adicional ao fondo de cooperación local, unha liña de financiamento que puxo a Xunta de Galicia, que mobilizou en torno a 10 millóns de euros para proxectos estratégicos nos concellos e que, neste caso, o equipo de goberno considerou que podíamos presentar o saneamento da presa, porque o que se puntuaba era precisamente a madurez dos proxectos. Isto é un proxecto no que se ven traballando dende hai tempo. Executouse a primeira fase fai algo máis de ano e medio, pois esta é a segunda fase que daría solución a boa parte do barrio, non? Ben, pois foi 8 de maio cando se publicou no DOGA esta liña de financiamento con un período de un mes para preparar este proxecto. Menos mal que tiñamos os deberes feitos, que sempre decimos, non? Que en temas de saneamento temos a sorte de ter os deberes adiantados e poder incurrir a estas subvencións de maneira áxil. O 8 de agosto é o prazo de resolución desta liña de financiamento e agardemos que podamos ser beneficiarios desta subvención. En canto ao proxecto, o proxecto é redactado polas enxeñeiras Rebeca Ferreiro e María Ferreiro, da empresa Inxeña, dentro da subvención do PERTE de digitalización do ciclo de auga, que se comentou agora Loli, 226.000 euros, algo máis, que se destinaron á redacción do proxecto integral de saneamento do noso concello. Creo que somos dos poucos concellos en Galicia que temos a sorte de poder contar con todo o treito de saneamento do noso concello proxectado e, isto é unha grande ventaxa a hora de que saian estas liñas, poder optar a financiamento, non? Neste caso, o proxecto é proxecto da presa porque recolle a segunda fase, digamos, da urbanización da presa, que continúa polo muiño do Reporteiro e vai paralelo ao regato do Piñeiro, incluso cruzando a estrada da Diputación, a PO 411, vai soterrado, non cruzaría o que é a estrada, e por non me acordo o nombre como se chama, por un topo que vai por debaixo da carretera e engancharía na zona do colector existente na zona do Piñeiro. Tamén recollería as casas que baixan dentro do Centro Cultural de Pardarrubias e, a verdade é que é un tramo bastante grande, neste caso serían 10 tramos de casi 3 kilómetros de longitude, que daría servizo a 60 vivendas. Evitamos neste proxecto o bombeo, houve varios borradores do proxecto desta zona, porque é unha zona complexa,
pero neste caso a solución derradeira pois, evita o bombeo, o cal é unha tranquilidade tamén para os veciños. Tamén contempla como os últimos proxectos que trouxemos de saneamento a reposición completa do firme, o cal tamén é unha boa oportunidade para renovar as nosas estradas. E iso sí, precisa da cesión de parcelas, en concreto 82 parcelas privadas que xa comezamos a obter esa cesión, é unha cesión de paso que se precisa porque pues pasa por elas e así o precisamos. Ben, ten outras autorizacións sectoriais como a Confederación Hidrográfica, a Axencia Galega de Infraestructuras e a Dirección Xeral de Patrimonio, porque entra dentro da área de cautela do coto do Castro. O orzamento base de licitación deste proxecto son 613.449,94 euros e o prazo de execución son 6 meses. Ben, pues, por resumir o punto, un proxecto estratégico, un máis de saneamento, teremos xa, no que vai de legislatura, 6 grandes proxectos, mobilizamos entre isto e pequenas saneamentos con colaboracións con particulares casi 4 millóns, no que, sempre non nos cansamos de repetir que a legislatura do saneamento creemos que é un servicio fundamental para que haxa vida no rural, nas parroquias e seguimos apostando por elas. Palabras, Partido Popular. Ben, boas tardes a todos e a todas, os que asistentes neste salón de plenos, como tamén a todas as persoas que nos seguen vindo por as distintas redes sociais, non? Ben, revisada a documentación que se nos fixo a chegar, o informe técnico municipal como da Secretaría son pois favorables e cumplen cos seus requisitos. Unha boa noticia pois para a veciñanza da parroquia de Pardarrubia, non? Neste caso do barrio da Presa. Levan vostedes con este proxecto de saneamento da Presa pois máis de 8 anos, a ver se desta vai, non? É unha satisfacción pois ir complementando a rede de saneamento neste concello, pero aínda queda moito por facer ao respecto. Polo tanto, o voto do Grupo do Partido Popular deste concello vai ser a favor. Moi ben, Partido Socialista. Bueno, pois, como a todos os proxectos de saneamento, pois é un avance máis, neste caso, para a veciñanza da Presa e de Pardarrubias. E, bueno, unha cousa que temos que ter todos os grupos en conta é a enorme colaboración veciñal que está habendo para a cesión de terrenos, porque por informes e por, documentos que un lê de outros concellos hai que ir a expropiación, gastanse cartos en compra de terreos, e neste concello prácticamente o 100% dos terreos foron cedidos pola veciñanza, neste caso a de Pardarrubias, como tamén pola de Soutelo, no que falamos no anterior pleno, como pola de Entenza, onde se está celebrando, e, por tanto, tamén temos que felicitarnos da colaboración que está tendo a veciñanza de todo o concello nas obras de saneamento. Polo demais, nada, o noso voto será favorable e agardemos que ao fin se dea feito esta obra. Venega. Ben, a mí gustaría pensar de que este non vai ser o único mandato en relación co saneamento. O Gallaba poderamos pensar que o ano que ven se remata o saneamento e que temos o 98-99%. Agardamos escoitar esas mesmas palabras como continuación pois a partir do ano que ven estea quen estea ao frente do goberno, non? Porque o saneamento é unha cuestión de saúde pública. Alegrámonos que veñan proxectos deste tipo, neste caso incluso con un importante número de vivendas beneficiadas e agardar en todo caso que a posibilidade de fondos da que se fala se confirme e podamos ver a obra desenvolverse próximamente. Segunda quenda, Marcos. Sí, bueno, por rematar, que antes me olvidei de, por suposto, dar os agradecementos tanto a empresa redactora, Ingenia neste caso, que fixo un traballo brutal pola
este saneamento da presa, pero tamén por saneamento integral do noso concello. E, sobre todo, aos veciños e veciñas, neste caso, de Parderrubias, en concreto tamén a Asociación de Veciños Santo Tomé, que nos axudou moitísimo na elaboración definitiva deste proxecto. E hai que agradecer encontrarse cos veciños e veciñas da parroquia, que nos botan un cable, e neste sentido estamos moi agradecidos. Luís? Bueno, eu quería tamén sumarme, como dixo aí o compañeiro Marcos, agradecer tamén a Asociación de Veciños de Parderrubias, tamén aos veciños que nos deixaron os terreos para executar esta obra. Xurxo, Tano? Pois, antes de proceder á votación, eu súmome os vosos agradecementos. Boa puntualización a de Xurxo falando de a cero necesidade ata o día de hoxe de expropiar, algo que tamén fala de transparencia e de comunicación e que creemos que é fundamental, e de colaboración, esa colaboración que ven precisamente de ter que agradecerlle a colaboración aos veciños e veciñas, como acabades de manifestar todos, non? E eu tamén quero darche as gracias a ti, Luís, porque sei que pateaches o terreno xunto ca asociación veciñal, que eres coñecedor do territorio, que incluso supuxo que estiveras botando unha man a mellorar algunhas dos treitos de rede para que ningunha vivenda quedase atrás. Así que moitas grazas no meu nome e no nome dos compañeiros. E tamén me gustaría decir, primeiro que desexo que a Xunta teña ben puntuar este proxecto, que segundo os nosos cálculos dos 100 puntos totais habemos de acadar unha elevada puntuación precisamente por ser un proxecto maduro que se tivera redactado, que se tivera aprobado, que contara con cesións de terreo, en definitiva, que reunira unha serie de condicionantes que creemos que este proxecto os ten, e seguro, non me cabe a menor dúbida de que a Xunta se vai sumar a concesión desta subvención, que realmente son fondos que lle corresponderían ao Concello. A Xunta decidiu sacalos en líneas de subvención, pero realmente debería ser financiación directa que lle pertence aos concellos. Así o demostrou ademais o Consello de Contas cando lle tirou a Xunta das orellas dicindo que estaba devolvendo diñeiro e que ese diñeiro tiña que ser para os concellos, e foi entón cando saliu esa línea. Agardamos que cheguen, que iso é o máis importante. E tamén me gustaría, aproveitando este altavoz, procuramos facelo en todas e cada unha das parroquias onde vamos a presentar o proxecto director do saneamento pendente de Salceda, e creo que agora tamén é unha boa oportunidade para facelo. Cando se dice que en Salceda falta moito saneamento, é moito ata mentras nos falten 10 vivendas. Sigue sendo moito porque nos buscamos o 100%. Pero os datos son os seguintes: número de vivendas pendentes de saneamento en Salceda, 612. A lonxitude que falta de saneamento son 33,79 kilómetros e orzamento para completar o 100% da rede de saneamento na actualidade o 85% executada é de 7.468.211. O Goberno se marca un obxectivo 2032, que é o ritmo de inversión que levamos ca colaboración das diferentes administracións, Augas de Galicia, Confederación, Deputación, fondos propios. Agardamos alcanzar, como decía Tano, para ben de todos os veciños e veciñas, e que ten que ser unha prioridade de todos os partidos políticos, goberne quen goberne. Dito isto, pasamos a aprobación deste punto 4, aprobación da segunda fase do proxecto de saneamento da presa, que, como ben decía Marcos, é unha ratificación. Votos a favor, unanimidade. Pasamos ao punto 5, expediente 956/2026, aprobación inicial da desafectación das dúas antigas vivendas de mestres da Escola de Fontán, e paso a palabra á concelleira de Ensino e de Benestar Social, Selene. Moi boas tardes a todas as persoas aquí presentes e as persoas que nos están vendo dende a casa.
Este punto vimos a traer a aprobación inicial da desafección da vivenda as antigas casas do mestre da parroquia de Fontán, unha vez que se solicitou esta desafección a Consellería de Ensino e que trasladou pois o seu acordo. Traemos aquí este paso para por fin poder lanzar esa viveira en alugueiro social. Palabras? Partido Popular. Ben, en este punto concreto, como fixemos anteriormente, vamos a votar a favor, xa que estamos noutro proceso máis de culminar todo o que ten que ver coa desafección das mesmas, evidentemente que en outros procesos o noso voto faz abstención polo motivo do mesmo, e por lo tanto, pois en este caso, xa que tivo que vir de novo, por o segundo motivo do mesmo, pois vamos a votar a favor, non? E quería aproveitar tamén xa que bueno, pois non hai lugar a réplica nas intervencións e aproveitando este tempo, pois que este punto concreto pois o estaba preparando Ana Cristina para intentar chegar ela a tempo e defendelo no pleno de hoxe, non? E, bueno, andar un pouco xusto a ver se dá chegado. Por iso, se nos incorpora, aproveito por se igual despois se me esquece, pois disculpada por o tema que comentamos anteriormente no cambio da data do pleno. Nada máis, o noso voto vai ser a favor. Partido Socialista. Bueno, pois xa levamos reivindicado varias veces a necesidade de alugar social en Salceda. De feito, creo que xa algunha vez neste pleno preguntei pola situación destas vivendas e nada, pois contentos de que se produza esa desafección e que se poidan poñer en alugar social. BNG. Bueno, é un paso máis neste proceso que xa se debeu iniciar antes. A verdade, alguén se despistou en algún lugar, porque a necesidade destas vivendas para cubrir cuestións sociais me parece que a recoñecemos todos, non? E o feito de que non se poidan usar esperando a acabar os trámites de desafectación destas vivendas, pois a verdade é algo que debía estar realizado, non? Segunda quenda, Selene. Partido Popular. PSOE BNG tampouco. Votamos, pois, esta aprobación inicial da desafectación das dúas antigas vivendas de mestres da Escola de Fontán. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao punto 6, expediente 1572/2026, cesión gratuita á Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, S.A. Bipugal, da parcela de resultado R5 do polígono 1 do PERI UE02. Si estábamos noraboa no punto da aprobación da contratación do PERI a Gándara e tamén na ratificación do proxecto da presa, de saneamento da presa, eu creo que este tamén é un motivo para estar contentos, non? Porque si de algo ten necesidade Galicia enteira é precisamente de vivenda. Creo que xa é un problema universal que a nos preocupa no eido local en Salceda. Eran obxectivos varios os desta legislatura, facer que Salceda avanzase cara a unha situación medioambiental e de servicios mellor, de aí o investimento e a aposta polo saneamento, que avanzase en infraestructuras, de aí a necesidade de ampliar este PERI e crear espazos para elo, pero tamén tiñamos claro que todos os obxectivos tiña que ser a vivenda de promoción, a vivenda social, pensada nos nosos xóvenes que se están indo do Concello por non poder permitirse facer unha vivenda no rural e por ter pouco acceso a algún tipo de vivenda no casco, non?
un novo terreo que traemos a este pleno, que imos ceder a Xunta para Vivenda. Xa son 3 as parcelas cedidas a Bipugal, a sociedade creada pola Xunta para a xestión de vivenda, unha nova parcela no Peri Gándara, este do que acabamos de aprobar a contratación da súa urbanización. Aí xa se cedeu outra anteriormente, con unha superficie de 1.447 metros cuadrados, unha edificabilidade de 2.357 metros cuadrados. Esta, a nova, a anterior era de 1.060 metros cuadrados e de 1.703 metros cuadrados edificables. En total, para falar de cifras e que queden claras, os metros cuadrados cedidos á Xunta do Concello de Salceda de Caselas para a vivenda social son 2.507 metros cuadrados. Estas 3 parcelas foron froito do diálogo, da negociación entre Concello e Xunta. Sempre se estableceu a cesión deste xeito, petición, diálogo e negociación entre ambas as administracións. Agardamos, ademais, que ese borrador de protocolo que xa está no noso Concello e que xa demos o seu ok se convirta pronto nunha realidade e que por fin a construción desas vivendas no 2027 sexa efectiva para conseguir as vivendas, estas vivendas que daqui a Xunta e o seu presidente Rueda precisamente cumplan co que se comprometeron crear todo este número de vivendas no mercado. Dende logo por Salceda non vai quedar. Tiñamos ademais un compromiso de urbanizar esas parcelas para que precisamente o desenvolvemento da vivenda por parte da Xunta fose completo. As obras van a iniciarse dentro de nada. Aprobouse nesta sesión plenaria precisamente esa urbanización e, bueno, eu creo que vamos precisamente encamiñados a conseguir ese obxectivo fundamental e no que temos que estar todos e todas sumando sin por paus nas rodas e tendo claro que queremos que Salceda siga medrando e que a nosa xente nova se quede no noso Concello. Creo que a Xunta non ten excusas para non crear vivenda pública en Salceda e vai a ter, como vamos a demostrar hoxe, ao goberno do seu lado. Palabras? Ben, pois dentro do noso grupo doi a benvida aos veciños que se incorporaron durante esta sesión plenaria ao Salón de Plenos. Pois como digo, en este punto, igual que fixemos respecto da urbanización do mesmo, igual que fixemos na sesión anterior na parcela no mesmo Peri, pois lógicamente vamos a votar a favor, estamos de acordo. E o importante, bueno, pois que pouco a pouco o expediente administrativo se vaya completando ata acadar pois o fin, non? E o fin é ver sobre ese ámbito do Peri da Devesa, que recordo, insisto, que existe gracias á norma subsidiaria do ano 1997, e aproveito para dicir a señora alcaldesa que como interpreta e manipula o que un traslada aos veciños, bueno, de toda maneira está grabado, non? E se escoitan os veciños se ven o que un dice, o que un di e o que outra persoa intenta decir sobre a persoa que non dixo o que dixo. Ben, me refiro a que se pode desarrollar ese PERIE, que hai unhas normas subsidiarias que contempla ese ámbito e dentro dese ámbito desarrollar internamente os viais e os equipamentos, é dicir, os terreos onde van a ir as zonas verdes, os equipamentos datacionais de propiedade municipal e tamén as parcelas que se poden, neste caso, ceder en administración autonómica, como é a Xunta de Galicia, para que construya vivendas, ou tamén as parcelas resultantes dos propietarios iniciais deses terreos para que, a través ou como eles así o acorden e o desexen, poidan construir tamén vivenda de iniciativa privada, non? Decir e insistir, non? Que cando se di que bueno, como chegou a dicir, non? Que nós estábamos fachendosos, dixo aquí a señora alcaldesa, estábamos fachendosos das normas subsidiarias, verdad? E só a expresión que se pode ver agora mesmo cando eu estou intervindo xa dice moito da súa persona cando está presidindo un pleno municipal, non?
un pleno municipal que representa a todos os alcedenses e ela interpreta que só ela representa os alcedenses, non? Mais deixo da realidade non se pode estar. Outra cousa que teña a legitimidade de autoridade do mesmo. Son cousas ben diferentes. Pero quero dicir, volvendo ao que estaba explicando, que esas normas subsidiarias aprobaronse no ano 97, fíxense vostedes, no ano 1997. O goberno BNG-PSOE entrou a gobernar no ano 2007. Por lo tanto, 10 anos en vigor as normas urbanísticas do noso Concello co Partido Popular. 10 anos. E van facer vostedes para o próximo maio, xuño do ano 27, 20 anos. O sea, unhas normas que aprobou o Partido Popular 10 anos co goberno do Partido Popular e esas normas que tanto criticaron. E insisto, e repito, señora alcaldesa, a ver se explicando máis despaciño entende. Dixen anteriormente na miña intervención que todas as normas urbanísticas son mellorables, todas. As do ano 50, do 2007, a do 2025 e a do 2050, todas. Entendeu? Todas. E iso non quere dicir que non estea fachendoso, nin que todo está perfecto, nin que... Non, non, eu dixen o que dixen. E reitero no que dixen, non? Entón, quero dicir que 10 anos en vigor co Partido Popular e 20 anos con vostedes. Se eran tan nefastas, según vostedes, como é que non fixeron nada para cambialas? Ella repite, non minta e non manipule. Vostedes tuveron durante 19 anos que a día de hoxe e 20 anos que van facer para o próximo ano a maioría absoluta neste pleno para cambiar as normas urbanísticas do noso Concello. E non o fixeron a día de hoxe. Teñen vostedes, tuveron e teñen a maioría absoluta. Vostede leva aquí dende o ano 2011, sendo parte do goberno. E vostede é tan responsable ou máis coas anteriores. Por lo tanto, non excuse nos demais. E volvo a decir, anda que este grupo municipal durante estes 19 anos votase sempre en contra de todo, vostedes podían aprobar todo porque tiñan a maioría absoluta. Por eso non somos goberno, porque non temos a maioría absoluta, verdade? Entón, nas cousas que lle interese, non intente excusarse nos demais. O responsable é o anterior alcalde, a anterior alcaldesa e vostede que é a actual alcaldesa. Punto pelota, co seu equipo de goberno e cos demais membros de concelleiros que apoiaron. E sobre todo porque quixeron impoñer un plan que era solo do ex-alcalde, non era nada máis, nin ningún colectivo que non aceptara ninguna proposta de ningún outro grupo municipal en aquel momento, Partido Socialista e Partido Popular, que non aceptaron ninguna proposta para mellorar ese plan xeral. Con eso, como comprenderá vostede, como se iba a apoiar, non? Siga vostede dicindo o que considere, pero a realidade é tezuda e os datos e os números e a realidade pois a desminte, non? Dicir aquí que non temos un pabellón porque non se aprobou o plan xeral é lamentable, señora alcaldesa, pero a retrata vostede como xestora. En 20 anos fixeron o que fixeron e deixaron de facer o que deixaron de facer. Lamentable interpretar ao seu antoxo en función da súa conveniencia a realidade do noso povo. Remato dicindo que, como dixen inicialmente, en este punto vamos a votar a favor. Partido Socialista. Bueno, pois contentos de que cederlle outra parcela ao IGUS, que, se non me engano, é a terceira que teñen, e esperemos que comece a construir vivendas sociales en Salceda como debería ser. Pouco máis que comentar. BNG. Ben, esta parcela pode ir intrínsecamente relacionada co punto no que acabamos de falar da urbanización, da prolongación da Rúa Mártir de Sobredo. O desenvolvemento desa zona, esta parcela é un punto clave na medida en que terreo municipal cedido para un fin como é o da vivenda social. Con todas as boas intencións que temos todos, a min aínda me cabe algo de dúbida co actual goberno galego se realmente as vivendas que se van construir aí dentro dunhos anos non estarán no mercado, non? Como estiveron milleiros de vivendas construídas noutro tempo, así estamos hoxe, non? O Gallá me equivoque, o Gallá o criterio de vivenda pública se manteña por riba de todo, que é o que nos interesa. Para iso estamos desde este pleno facendo un esforzo doando un terreo
que está valorado casi en 100.000 euros para que a Xunta de Galiza cumpra os obxectivos que me parece que esta sociedade está tentando realizar a través das administracións que dispor de vivenda. Ben, bueno, eu de verdad considero que un punto desta relevancia debería supor un debate un pouco máis positivo, pero bueno, o Partido Popular insiste en que ello debemos todo as normas subsidiarias do 97. E di tamén que dende gobernos anteriores, os que me escoitades ou me coñecedes, sabedes que eu non suelo falar de compañeiros e compañeiras anteriores por unha cuestión de respeto. Eu creo que ante todo somos políticas, evidentemente, pero tamén persoas. Non suelo falar de compañeiros e compañeiras anteriores, nin xulgo nunca de xeito negativo o seu traballo. Nin siquiera menciono que Joaquín leva 30 anos aquí. Leva 30 anos e ninguén lle afea que sexa merecedor de estar en ese posto. Foi votado, está aí. Cuestiona sempre o tempo que levan os concelleiros e as concelleiras. Creo que debería respetar a vontade do povo. Creo que debería ser máis respetuoso, porque é faltar a democracia de maneira reiterada como fai vostede. Nós que fixemos, no 2016 trouxemos un pexón, non tiñamos maioría e lembrolle que vostedes votaron en contra. Pero é curioso, vivendas, zonas verdes, infraestructuras, vivenda protexida, novo espazo, centro de negocios no Peri, con un novo auditorio, e todo iso lle debemos as normas subsidiarias do 97, segundo o Partido Popular. Me pregunto eu por que de maneira sistemática o Partido Popular solicita a esta alcaldesa e o seu equipo de goberno un pexón novo, se as normas subsidiarias do 97 o solucionan todo. Resulta que non vamos a necesitar pexón novo. Así que, bueno, igual podemos tomarnos o do pexón novo con maior relaxación e centrarnos en outros proxectos. En fin, eu creo que estamos de parabéns. Dende logo, o Concello, os veciños e veciñas de Salceda fixeron os deberes. 3 parcelas, un total de máis de 2.500 metros cuadrados cedidos á Xunta, e repito, se a Xunta non construe vivenda social en Salceda é porque non quere, non porque os veciños e veciñas e este goberno non lle poña fácil. Son de confiar nas persoas e nas administracións, veremos e agardo non equivocarme. Palabras? Ben, e que, en fin, lle dixen antes e vou a dicir, cando non quere saber a verdade, non atender a verdade, se non ter a razón, é moi difícil, non? Que públicamente alguén recoñeza cuestións tan fundamentais e reales, non? Como que acabo de manifestar fai un intre, non? É dicir, que non é que se deba única e exclusivamente á norma social, as persoas que están en vigor, non? Son as que vostedes utilizaron para poder desarrollar ese PERI, non? Foi o que este pleno e os anteriores plenos acordamos a través desas normas amparados en leis autonómicas para poder facer, pois, como dixen antes, o diseño interno dese PERI que ven reflexado nas normas subsidiarias. É dicir, decir eso é dicir algo que non sexa real, é dicir algo que non é obvio e que é demostrable a través de documentos públicos. E ao mesmo tempo, decir eso, non se pode dicir tamén que Salceda necesita actualizar as súas normas urbanísticas e ter un plan xeral acordo cos tempos que vivimos aplicado ás leis superiores para desarrollar o noso territorio en todos os eidos. Precisamente para, entre outras cousas, como dixo vostede antes, pois sacarlle un peso de enriba a moitos veciños que por zonas urbanísticas que quedaron mal diseñadas en aquel momento ou non veñen recollidas, por eso dicen que todas as normas urbanísticas son mellorables, todas. Pero se eu digo eso, a señora alcaldesa xa interpreta que non, que eu defendo a morte as normas subsidiarias. Falso. Nin son un desastre, nin son buenísimas. Son as normas que se aprobaron no ese momento, os criterios daquele entón, con bastantes errores e con moitos acertos. Acertos que nos permiten, entre outras cousas, desarrollar este PERI, por exemplo.
Entonces, é dicir, é que non se pode estar, é dicir, ou o blanco ou é negro. Non, nin é blanco nin é negro. É interpretable en función da situación e o que de cada momento e nas necesidades, se cubren ou non as necesidades de cada momento e polo que estamos a falar. Pero, bueno, a señora Cabeza, ou se está ou non se está. Non vale facer unha interpretación diferente a dela porque entón xa estás en contra. Se a apoias, entonces sí, pero no. Se dices que no, entón eres malo ou malísimo. Mire, señora Cabeza, por sorte, eu xa coñecía, non? Pero por sorte veciños cada día a coñecen máis e vendo pleno tras pleno a coñecen máis, non? Insisto, vamos a votar a favor da cesión desa parcela. Por certo, unha parcela para que os veciños que están aquí e os que nos vexan pois no vídeo deste pleno é a parcela que agora mesmo está ocupando casi na súa totalidade o parque de mascotas, o parque, bueno, dos cans, ali ao do centro médico, onde están aquelas mesas, e a parcela que vamos a aprobar a cesión a día de hoxe. Non é toda a súa totalidade, prácticamente a totalidade, non? Ben, o dito, vamos a votar a favor, creo que vai ser unánime, por lo tanto, que, como dixen ao inicio da miña intervención anterior, co expediente administrativo se siga cubrindo e que canto antes pois se vexa ali as grúas traballando nesas parcelas. PSOE. Simplemente vamos a votar a favor e agardemos que a Xunta comece a construir vivendas sociales. Benega. Ben, como está habendo un debate bastante interesante sobre normas subsidiarias, decir que as normas subsidiarias do 97 foron aprobadas por unanimidade, se non lembro mal. Pois en contra non votou ninguén, porque todo é mellorable. Ben, en todo caso, moi malas non deben ser, non porque non haxa un plan alternativo, un plan xeral, que me parece que a tentativa do plan xeral tal vez viña a tentar cubrir o que hoxe están nos xulgados, que é o tema do catastrazo, pero as normas moi malas non deben ser. Primeiro, posibilitou nas parroquias que con 450 metros e determinadas condicións se poida construir, e en 30 anos ninguén as modificou. Modificaron as normas subsidiarias e unha parte delas é bastante máis simple que levar un plan xeral. Se ninguén o fixo, será porque hasta agora, cando menos, serviu para algo. Eu non quero dicir que servira para o urbanismo que se fixo aquí, lamentablemente, me parece que obedece a outras cousas. Agora, para os veciños que quixeron construir en terreos nas parroquias, as normas subsidiarias foron unha ferramenta eficaz. E mal, hasta agora, non debo ir cando ninguén fixo propostas de mudala en 30 anos. Home, non se fixeron propostas tan porque se buscaron outras fórmulas urbanísticas. Unha delas é tan novidosa como o PERI, que permitiu precisamente a urbanización dun espazo tan importante para Salceda. E non só iso, outra delas aplicada recentemente como a normalización de predios que permite a apertura dunha nova rúa e que se seguirá aplicando naqueles espazos onde se poidan abrir novas rúas que xa están deseñadas. Bueno, eu non son urbanista, pero sí que os urbanistas nos indican sempre que hai moitas maneiras de facer urbanismo cando non hai un peixón. Non quere decir que un concello quede paralizado ou sin posibilidade de avanzar e crecer, como xa temos demostrado nestes anos, sempre co apoio dos grupos da esquerda a avanzar en canto ao urbanismo no noso pobo. Votamos, pois, votos a favor da cesión gratuita a Bipugal desta terceira parcela. Votos a favor, unanimidade. E pasamos ao punto 7, o expediente 2728/2025, modificación da relación de postos de traballo, posto de conserxe e niveis de complemento de destino. Este punto vai a defender Alex, que é o concelleiro de persoal. Esa palabra, Alex. Sí. Bueno, estamos neste punto con alcaldesa número 7, modificación da RPT do Concello. Bueno, traemos a este punto a modificación da RPT en 4 postos de traballo.
Por unha banda, o posto de traballo que tengo o código 1000, que é o posto de secretaria, no que se modifica o complemento de destino, o posto 1009 de consello notificador, no que se modifican as funcións e a valoración para dar cumprimento a unha sentenza do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, o posto 2000 que pertence a interventora, e o posto 3001 de arquitecto técnico. Estes dous postos tamén a modificación do complemento de destino e o arquitecto técnico tamén o complemento específico. Esta proposta pasou pola Mesa Xeral de Negociación o pasado 18 de xuño e unha proposta que, ben, pois, como xa dixen, por unha banda motivada polo cumprimento da sentenza do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. A ese respecto xa viu unha anterior valoración a este pleno que non foi aprobada, e esta valoración que presentamos hoxe aquí é a terceira xa proposta de modificación que se negocia coa parte sindical que se levou a negociación, a terceira proposta. No que respecta aos postos de secretario, o que se modifica é o nivel de complemento de destino, que pasa dun complemento 28 a un complemento 30, dicir que, é unha... ao fin e ao cabo é o posto de maior responsabilidade dentro do Concello, posto técnico de maior responsabilidade, e, o máis acaído é que teña complemento de destino 30. Decir que, a persoa que está ocupando ahora mismo esta plaza xa ten tamén, pois, xa ten o personal o 30, non me sale a palabra ahora, por lo tanto non hai modificación ninguna. Respecto do posto de interventora tamén, co código 2000 tamén se pasa de 28 a 30, ao final é o segundo posto, digamos, con maior responsabilidade, e que, tamén un departamento de intervención como o Concello de Sarcea de Caselas, pois fai moitas tarefas que non son as típicas de habilitada nacional, sino que ten que realizar moitas outras máis. Por iso que nos parece acaído tamén igualarnos a outras RPTs de outros concellos e situar este posto cun complemento de destino número 30, de un valor 30. E logo tamén o posto de arquitecto técnico, un posto con unha complexidade bastante alta, con unha responsabilidade alta, e que, tamén subimos o complemento de destino do 22 ao 24, tamén un pouco, primeiro, por esa responsabilidade que ten este posto, e outro tamén, un pouco, en comparación con outros postos e outros RPTs da contorna na que todos o posto de arquitecto técnico está situado no complemento de destino 24. Neste posto tamén se modifica o complemento específico, que pasa un valor de 10.800 do ano 20, cando se aproba a RPT, que sería de 12.449 neste ano 2026. E no que respecta ao posto de consello notificador, como viña dicindo, é a terceira proposta que se trae a terceira proposta que se negociou coa parte sindical, e a segunda proposta que se trae este pleno. Por recapitular un pouco, esta modificación por unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, nesta sentencia indicaba que había que facer unha nova valoración do posto e, acorde ao fallo da sentencia. Neste fallo se lle retiraban dúas funcións a persoa que está ocupando este posto, que era a función de gestión do programa informático de persoal e a elaboración de bandos. Esta a tarefa de gestión do programa informático modificábase por anotación e, digamos, que manexo do programa informático, e é un cambio menor de menor especialización. Por outra banda, o tribunal tamén indicaba que había que revisar o factor de perigosidade. Respecto da primeira ficha da primeira valoración desta praza, respecto á valoración que traemos hoxe aquí, hai que dicir que no apartado de especialización esta nova valoración é igual á valoración que había anterior, non se reduce nada, a pesar de que a sentencia lle quita unha función e lle modifica outra función dándolle mellor responsabilidade. Insisto, a parte de especialización non se modifica e en ningún momento se baixa, e sí que se sube a parte de perigosidade. Súbeselle todo o que é na parte que respecta a perigosidade, que se sitúa nun risco, estaba en traballo de oficina
e neste momento sitúase nun risco baixo. Con esta modificación, bueno, pues pasa ao complemento específico de 16,875 puntos a 21,375 e un complemento específico valorado en 6.258 na RPT aprobada a un complemento específico de 7.926. Bueno, tamén con esta proposta dase cumplimento a esta sentenza e no que respecta a este posto. Bueno, comentar tamén que no día de hoxe a petición do grupo mixto que non puido estar na comisión e si que mo pediu con posterioridade, se incluiu un informe da empresa da consultora que redacta a RPT digamos que motivando esta modificación, no? Pues bueno, este informe xa vos lo compartín polo grupo de WhatsApp e entendo que está tamén no expediente dende hoxe e que puidestes ver neste informe, pues bueno, explica que un pouco o que vin a dicir eu, no? Que a pesares de retirarlle unha función, de restarlle responsabilidade noutra función, en ningún momento nesta nova valoración se reducen as cantidades e a valoración dese apartado de especial dificultade técnica, que, insisto, estaba valorada na primeira RPT con 30 puntos e nesta modificación sigue con 30 puntos. No que respecta do posto de arquitecto técnico e de interventora, non o dixen antes, houve reclamacións destes empregados por rexistro, por lo tanto, dase resposta a isto, e nada, pues, calquera dúbida que teñades con esta nova valoración ou esta nova modificación da RPT, pues intentarei solventalas. Partido Popular. Ben, boas tardes de novo. Vou saludar tamén aos veciños presentes aquí no salón de plenos que antes non estaban. Ben, nós en relación a este punto, si podemos, en efecto, estamos de acordo de que se modifique, además creo que é xusto, é razoable que se modifique o complemento de destino de técnico, de arquitecto técnico, nos parece xusto, para o grupo de funcionario que ten, a 2, nos parece xusto que se modifique, como igual o de nivel 30 de Secretaría de Intervención, que, como sabemos, de Secretaría só ten consolidado, por lo tanto non afecta, non hai un maior gasto público en ese apartado. Efectivamente, son postos de nivel máximo e de máxima responsabilidade, por lo tanto, implica que lle corresponde un nivel máximo dentro do grupo de funcionariado. Ben, co tema do conserxe, se é outra cuestión. Esta se non lembro, a terceira vez que ven a pleno, pasou 3 veces, pola mesa de negociación con sindicatos, sin acordo, 3 informes desfavorables da señora secretaria municipal, e, polo tanto, como ben recolle os informes, a proposta que plantea a alcaldía non recolle íntegramente o que dice a sentencia do 15 de outubro do ano 2024. E vamos para 2 anos. Casi para 2 anos. A proposta sigue sin recoller o que fisa a sentencia do TSJ do 15 de outubro do 2024. Non sei por que non se dá resolto isto dunha vez. Por que non se asusta o que recolle dita sentencia e como así recolle a señora secretaria municipal? Esperemos que non haxa ningún tipo de persecución a esa persona en concreta, porque ten toda a pinta. Ten toda a pinta que non é normal que levemos 2 anos e non se adaptou ese posto ao que dice a sentencia. Por lo tanto, nós o que propoñemos ao pleno é, primeiro, estamos de acordo en votar favorable aos postos de arquitecto técnico, secretaría e intervención, e pedimos a retirada do apartado que vai para o Consello Notificador. Se a señora alcaldesa non acepta eso, pedimos a retirada do punto do día. E se sigue sin aceptar, pois tendremos, lamentablemente, polos outros 3 puestos
que estamos a favor, tendremos que votar en contra. Entonces, queremos que se someta a votación, a retirada, en primer lugar, o apartado que lle afecte ao consenso notificador. Partido Socialista. Vale, entendemos que as subas ou os axustes do RPT son axeitados. E, bueno, si somos conscientes de que o Consello Notificador non está de acordo coa súa valoración. Entonces, nos pediríamos quitar simplemente o de Consello Notificador. Pódese quitar o de Consello Notificador e votar os outros 3 puntos. Non sei se é viable. Non, é unha proposta sola, Conxunta. hai que votar todo. En todo caso, iso respondo cheu, Xurxo, o expediente realizado e completo, axústase á lei e a votación, igual que se negociou, vai a ir de maneira conxunta. Ben, nos pedimoslle ao concelleiro, efectivamente, que nos achegara por parte da empresa que elaborou o informe técnico unha valoración deste posto de traballo, e o que se nos pasa, pois, sinceramente, non sirve para nada, desde o noso punto de vista, porque pasa a metade dun cacho de texto, a metade falando da sentenza, para decir, efectúase, por tanto, unha nova valoración do posto de traballo atendendo a dita sentencia. Non sei onde está a valoración do posto de traballo. Nesta nova valoración mantense a totalidade das puntuacións asignadas no sistema de valoración de postos en todos os factores, salvo no de perigosidade. Isto non é unha valoración do posto de traballo. A sentenza di claramente que se anula a valoración do posto de conserxe notificador. E o di claramente. Anula a parte de dúas funcións, introduce outras e recoñece que había funcións que se incorporaron no trámite de RPT que nunca foron valoradas. A sentenza obriga a facer unha nova valoración, anula a valoración dese posto de traballo e todas as funcións que ten. Entón, calquera outra situación pasa por parches, pero nós non imos votar a favor para que o interesado logo leve un acordo plenario mal feito de novo ao xulgado. Non podemos. Entonces, creo que era bastante máis fácil tirar este apartado do punto e deixar o outro que afecta a outras 3 persoas. Se non se fai, nós efectivamente estamos porque se retire o punto completo, sentindo moito para as outras persoas afectadas. Segunda quenda, Alex. Vale. En primer lugar, Tano dice que hai que facer unha nova valoración. Claro, isto é unha nova valoración. Non entendo o que diga el de parches e de cousas desas. É unha nova valoración, evidentemente. Se a miran de parte do posto ten as mesmas funcións que tiña antes, o lógico é que teña a mesma puntuación que tiña antes e que en ningún momento o xulgado dixo que estaban mal. Respecto do Partido Popular, dice que falta por recoller nesta modificación partes da sentencia, non? Que partes? Dice vostede que esta nova valoración non recolle a sentencia, non? Que faltan cousas por incluir. E eu pregunto, que cousas? Se fai favor de dicirme despois, pues, para que figuren en acta. Respecto do informe secretaría, sí que dice que esta nova proposta se adecúa e se eleva sensiblemente a puntuación porque se acerca máis espera que leo aquí o final.
A proposta de modificación de RPT de xuño de 2026 para costo tal supón un avance no cumprimento material da sentenza número 700 do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, ao recoñecer finalmente unha perigosidade efectiva e elevar de xeito real o complemento específico. No entanto, persisten elementos susceptibles de discusión técnica relativos á transparencia no sistema de ponderación para evitar calquer indicio de reformato impellos ou compensación artificiosa de factores. A ausencia dunha motivación expresa sobre a non compensación de factores mantén un grado de incerteza xurídica sobre se o Concello está a realizar a ponderación real e íntegra que exixe o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Isto que dice a señora secretaria é o mesmo que decía o compañeiro Tano e está xustificado con o informe que esta mesma mañán se introduciu no expediente do Pleno. Si queredes retirar, no, isto é un punto que ven así ao Pleno e así hai que votalo, non? Neste caso, a RPT, esta ficha de valoración foi xulgado. O xulgado dixo que non estaba ben en certas cousas. Traes aquí modificada, reformando esas cousas. Insisto, o xulgado retirou funcións deste posto e en ningún momento se lle está baixando e reducindo nin a puntuación, nin o salario a persoa que ocupa este posto. E me gusta deixar isto ben claro, porque, parece que se lle está reducindo. No. Esta, insisto, a terceira proposta de modificación que se trae, todas elas foronse subindo e, insisto, en ningún apartado desta ficha, e senón animaría tanto o señor Joaquín como o resto de membros da corporación que me indiquen en que apartado desta valoración do posto de traballo se está reducindo a valoración deste posto, a pesar de que a propia sentenza lle retira postos e ou lle retira responsabilidade nestes postos. E pola contra, sí que, tal como indica a sentencia, se lle sube a peligrosidade do posto. Por lo tanto, cumple perfectamente coa sentencia, por lo tanto, vamos a seguir adiante claramente coa votación deste punto íntegro. Si agradecería a Joaquín, no siguiente punto, me indique, por favor, en que parte da sentencia non estamos cumplindo. Pois antes de pasarlle a palabra a Joaquín, eu ia preguntarlle o mesmo, que é o que non se recolle, e algo que sí que creo que debe tomarse en serio e non falar tan a lixeira de persecución ou incluso, como fan en moitas ocasións, de acoso. A persecución e o acoso se denuncia. Sempre. Palabras. Dixen, señora alcaldesa, máis ben parece unha persecución. Sí, ahora matice. No, vale. No, está grabado. Sí. Máis ben parece unha persecución. Pasa como o que dicía o noso portavoz antes. Manipula o que un dice. Escoite despois a grabación. Máis ben parece unha persecución. Eso foi o que dice. Señor Alejandro, sí. Branco e en botella. O ten nos informes da señora secretaria municipal. Asistes eles. No, o que pon o informe. Acaba de usted lelo, o que pon o informe. No, acaba de usted lelo, o que pon o informe. Adate a proposta, o informe, e punto. Non hai máis que falar. Só vimos que adate o informe de secretaría é o que dice que ven a recoller o que dice a sentencia. Por certo, ainda está o exhorto sin cumplir o xulgado. O exhorto sin cumplir do xulgado, que hai que executar a sentencia. E se firmou usted, sabrá, non? Vai fazer un ano. Pois seguimos sin executar a sentencia. Por volvo a repetir, máis ben parece que é unha persecución hacia esa persona. Porque isto xa tindría que estar resolto fai moito tempo. E a proposta, claro que se pode modificar. Como é que non se pode modificar a proposta? O que pasa é que a alcaldesa non quere. Pero modificar, pode modificar. Aquí, verbalmente, usted retira a parte que corresponde ao conserxe, deixa o resto dos puntos, que creo que estamos todos a favor, e se acabou o debate. E traen ustedes ao próximo pleno a proposta do conserxe, tal como dicen os informes da señora secretaria municipal. E se acabou. Por lo tanto, repito, propomos que se retire ese punto, o apartado do conserxe se manteña o resto do punto, ou senón a retirada do punto
da orden do día. Repito, non se vai a retirar o punto da orde do día, nin se vai mudar a proposta, posto que o expediente 2728/2025 está completo e se axusta a lei. Foi negociado cos sindicatos e se trae a proposta completa a esta sesión plenaria. E, efectivamente, a sesión plenaria é presidida pola alcaldesa e o acordo plenario o propón a alcaldesa. Partido Ten que someter a votación a retirada do punto, señora alcaldesa, tal como recolle o reglamento. Joaquín, O que este dice que quer non respetar o dirixe o reglamento, pleno. pois aplica o seu reglamento. Non Dice faga que o se mesmo que calquer o pleno conselleiro anterior. solicita Non- a retirada do non orden do día, convirta ten que isto- sometela a votación. Sistemáticamente, como xa fixo en diferentes plenos, nunha batalla. Hoxe dirixo eu o pleno, igual o día de mañá o dirixe usted e eu terei que acatar o que vostede diga. Pois agora vostede, con total respeto á figura da alcaldesa, acate o que lle estou a decir e manifeste, bueno, o que considere co seu voto. Partido Socialista? Simplemente temos dúbidas con ese posto. Bueno, sabemos polo que din os outros grupos da oposición, máis a propia persoa que non está de acordo coa valoración, e a dúbida que temos nos outros 3 postos estamos de acordo. Bénega? Eu só ler un parágrafo do informe da secretaria. A actual falta de transparencia na fundamentación dificulta disipar as sospeitas de que se poida estar incorrendo novamente nun artificio técnico prohibido polo Tribunal para evitar un incremento salarial real e efectivo. Eu leo un apartado da sentencia clara. O demandante apelado inicia o seu escrito de adhesión ao recurso tachando de auténtico despropósito, vai entre aspas, a descripción do posto de conserxe notificador, dado que na redacción inicial non se incluían nin rexistro de entrega de equipos de protección individual, nin a xestión de correspondencia, nin o rexistro de papel de saída en papel e o proceso completo de notificación que se engadiron posteriormente. Por estes motivos, considera que debe anularse a valoración do posto e proceder a unha nova, incluindo todas e cada unha das funcións. En resposta a este alegato de a sentencia, bastará reseñar que no anterior fundamento xurídico xa temos justificado a procedencia desa nova valoración. Donde está a valoración? Donde está a valoración? E, señora alcaldesa, eu leo o artigo 38, se quere, do RON vencido no ano 23, que é o que estamos aplicando, pero senón é que o decreto 2568, que rixe do ano 86, di que calquera concelleiro pode pedir durante o debate a retirada de algún expediente incluído na orde do día. E debe someterse a votación, por favor. Repito yo mesmo que lle dixen a Joaquín, señor Salustiano, que o pleno o presido eu e someterei a votación o que a presidenta considere. Algo máis que decir, Alex? Tes a última quenda? Bueno, como quedou demostrado, o Partido Popular sempre está manipulando, non? Preguntei a Joaquín que dixera cales eran os puntos que non cumplimos de sentencia e, evidentemente, Joaquín non dixo nada porque non existen. Bueno, aquí, evidentemente, cada un lee o que lle interesa, o señor Salustiano lee o que lle interesa, eu vou ler tamén outro párrafo, entonces, do informe de Secretaría. A vista da última proposta de modificación puntual da RPT presentada en xuño de 2026, esta Secretaría considera que o novo documento ofrece un encaixe xurídico sensiblemente superior á proposta de decembro de 2025. A nova valoración parece correxir o reparo material principal manifestado por esta Secretaría e informes previos a posible compensación artificiosa de factores para neutralizar incrementos salariais, o reflectir agora un recoñecemento técnico e económico máis acorde coa realidade funcional do posto e co mandato xudicial. Por lo tanto, aquí está a valoración, señor Salustiano. Esta é a valoración. Non é unha modificación, é unha valoración nova, tal como se fixo na primeira RPT. E paso a simplemente os apartados principais desta nova valoración en comparación á RPT que foi aprobada no seu día, no que respecta o complemento de destino, un nivel 14 que se mantén nun nivel 14, estamos falando dun grupo AP, vale? No apartado de especialización, naquel momento tiña 30 puntos e neste momento mantén tamén 30 puntos, insisto, a pesares de o xulgado haberlle retirado funcións. Na responsabilidade mantense tamén 30 puntos e na complexidade territorial e funcional mantense tamén en 50 puntos que como tiña.
Respecto do complemento específico, bueno, nos vamos ao complemento específico. Na primeira RPT aprobada e que o xulgado nos ven a corrixir, dicíase que o complemento específico era 16,875 puntos. Nesta nova proposta, o complemento específico pasa a 21,375 puntos. Unha valoración de 6.258,03 e nesta nova proposta 7.926,83. Si vemos a diferentes ponderacións, vemos que a perigosidade pasa de 0 a 4,5 puntos. E, pois, si continuamos, pois vemos que especial dificultade técnica mantense en 30 puntos, dedicación mantense en 30 puntos, responsabilidade mantense en 30 puntos, penosidade mantense en 22 puntos e medio e, se nos vamos ao apartado de perigosidade, estaba en 0 puntos e agora pasa a 30 puntos. Por lo tanto, un aumento. Esta nova valoración é unha valoración superior á valoración inicial, por lo tanto, cumple perfectamente coa sentencia. Alá vostedes, evidentemente, o que queiran votar que libres son. Ben, pois paso... Pide, señora alcaldesa, que someta a votación a retirada do punto de día tal como recollo o reglamento da organización deste pleno. Senón que a señora secretaria interveña e que nos aclare ese punto. Alcaldesa. Joaquín, repito, non me interrumpa, non me volte a faltar o respeto e vou a sometelo a votación. Expediente 2728/2025, modificación da relación de postos de traballo, posto de conserxe e niveis de complemento. Pide a alcaldesa que someta a votación a retirada do punto. Pide a alcaldesa que pida a retirada do punto. Abstención. Por favor, pide a alcaldesa que someta a votación, o someta o punto a retirada. Abstencións. Votos en contra. Pide a alcaldesa que someta a votación votos en contra do Partido Popular. Pide a señora secretaria que recolla que a alcaldesa non quere someter a votación a retirada do punto. Polo que se ten que repetir a votación. Votos a favor deste punto. Movemento Salceda e PSOE. Votos en contra. Partido Popular e BNG. Pasamos ao punto 9, expediente 1290. Por favor, Joaquín, non lle falte o respeto a ninguén e garde silencio mentras non lle dou a palabra. Cumpla a lei, señora alcaldesa, cumpla a lei. Vostede que presume de democracia, cumpla a lei. Unha nova caudilla, agora aquí en Salceda. Sí, incumplindo a lei. Incumplindo a lei. Vostede non ten nin idea de historia nin o que pasou neste país. Vostede non sabe o que é un caudillo. Non lle vou faltar o respeto, non vou entrar no mesmo xogo que vostede, pero diríalle que lle falta cultura. Expediente 635/2026, modificación do réxime do complemento persoal transitorio CPT. Álex, concelleiro de persoal. Tenemos neste punto outra modificación relacionada co RPT e que neste caso pois a modificación do complemento persoal transitorio. Bueno, como ben saberán os aquí presentes, no ano 2021, bueno, aprobouse neste pleno a modificación do RPT e pois nese RPT incluíse pois unha complemento persoal transitorio. Este complemento persoal transitorio estableceuse para aquelas persoas que pois, o seu salario era superior ao salario que se marcaba na RPT para ese posto de traballo. Entón, para que estas persoas non tivesen unha baixada salarial, estableceuse un complemento persoal transitorio que viña pois, a cubrir esta cambio e este baixada para que, insisto, os empregados e empregadas non perdesen valor adquisitivo. Co paso dos anos este complemento vaise absorbendo non nun 100% como se dixo en algún momento, sino que se absorbe nun 50%. Cada vez que hai subidas salariais marcadas por a Lei de Orzamentos Xerais do Estado, estas subidas só se aplican nun 50% porque, o complemento persoal transitorio, como digo, é un complemento absorbible. Tras unha solicitude efectuada por distintos empregados e empregadas municipais, veñen ahora a reclamar, digamos, que este complemento persoal transitorio non sexa un complemento absorbible, sino que quede como complemento fixo.
bueno, no expediente están incorporados diferentes informes, supoño que os viron. Hai, por unha banda, informe secretaría no que indica que o CPT está ben realizado e que esta solicitude destas persoas empregadas o informe é negativo de secretaría. Depois hai un informe de intervención tamén negativo neste senso, dicindo que o CPT é absorbible por natureza e non se pode manter fixo e non se debe manter fixo, e tamén un informe da consultora encargada da elaboración da RPT no que ven a indicar o mismo, o complemento persoal transitorio en complemento persoal, como o nome indica, absorbible, e que, no Concello de Salceda se ven facendo dende o cambio da lei do ano 2000 nunha absorción do 50%. Ainda así, esta proposta e esta solicitude das persoas, dos empregados e empregadas municipais, levouse a mesa xeral de negociación para que se debatira ali e se podera chegar a un acordo ali, pois salindo un acordo desa mesa unánime de establecer o CPT tal como viña recorrido nos importes que viña originalmente e sin variabilidade, e aplicalo tamén a fecha de efectos 1 de xaneiro de 2026. Iso que se trae hoxe aquí a este pleno, o establecemento do complemento persoal transitorio, que en vez de aplicalo como indica a lei facendo unha absorción dun 50%, que se faga íntegro e non se modifique. Se tedes algunha dúbida, estaré encantado en resolverla. Palabras, Partido Popular. Ben, non quería desaproveitar este tempo onde o señor Salustiano este alcaldesa que usted apoia. Tenno claro, non, saludos, para usted será unha risa. Tenno claro que está incumplindo o reglamento e usted apoia. E parece que ainda parecelle ben, pois estupendo. O Partido Socialista, pois non o entendo. Eu creo que non o entende nadie. Se usted reconoce que a proposta que se trae respecto ao Conserje non é acorde á sentencia, e vota a favor. Un mundo ao revés. Pide que se retire e lle dá igual. Pero, habrá que compensarlo de unha forma. Ben, respecto ao complemento personal transitorio, pois nada que dicir. A non nos parece correcto e xusto que se aplique tal como ven a proposta. Partido Socialista. Entendo que para isto, dado que os informes tanto de intervención como de secretaría son favorables, sí que debemos estar tamén... Non son favorables. Son desfavorables. Entendinche favorables. Desfavorables. Desculpa. E para manter o poder adquisitivo dos traballadores municipais deberíamos estar todos de acordo. E pouco máis que dicir. En canto ao anterior punto, eu dixen que sei que o Conserxe non está de acordo con esa valoración. Non sei hasta que punto cumple a sentencia. A verdade que estas valoracións a min me superan un pouquiño. Terei que coller un curso de valoracións dese tipo. Mais, Alex, segunda quenda. Ben, a respecto deste... Perdón, que me saltei a Tano. Perdón, Tano. A respecto deste complemento, nos imos votar a favor porque no seu momento foi un complemento que non foi negociado co personal, foi unha medida de axuste de cara á adaptación das retribucións a respecto das que tiñan anteriormente, e o non máis normal é que quedara como un complemento ad personam en cada unha das persoas afectadas, pero non se sabe moi ben de onde saiu a definición de concepto este de complemento persoal transitorio, que efectivamente o que leva a que as persoas afectadas leven xa uns poucos anos perdendo poder adquisitivo xa a respecto das decisións do goberno estatal en canto á lei de orzamento xeral do Estado ou a norma que establece as retribucións para o sector público. Vamos a votar a favor precisamente porque o personal no seu momento non tivo nin voz nin voto para esta decisión. Segunda quenda, agora sí, Alex.
Sí, un segundo, por favor. Pode ir correndo o tempo, Porque, bueno, estaba dicindo o señor Salustiano que xusto non trouxo ese papel. Estaba dicindo o señor Salustiano que a parte dos empregados non tiveron nin voto cando foi o establecemento do CPT, e, bueno, sí que o establecemento do CPT sí que se levou a unha mesa xeral de negociación onde están representados os empregados e as empregadas pola parte sindical, e nesa mesa xeral de negociación acordouse por unanimidade aprobar e establecer o complemento persoal transitorio. Por lo tanto, bueno, sí que tiveron voz e voto os empregados e empregadas municipais, incluídos os que se lle aplica este complemento persoal transitorio. Bueno, decir que un complemento que quedará, si sale adiante o punto, establecido en, digamos que nas cifras de comezo de cando se estableceu, e en custos totais e, bueno, custos aproximados veñen a ser uns 3.000 euros máis no capítulo 1 mensuais para o Concello. Non andaremos falando de en torno a 35 ou 36.000 euros anuais de encuste, evidentemente, a maiores. Partido Popular. Ben, señor Souso, eu lle invito a que escoite a grabación. Creo que todos oímos perfectamente o que dixo, e logo é totalmente contrario ao seu voto. Totalmente o contrario. Por iso lle invito a que escoite a grabación. Señor Alejandro, onde que sepamos, os representantes dos traballadores no seu día votaron en contra de RPT. Que sepamos, usted move a cabeza, pero creo que votaron en contra a relación de postos de traballo. E por resto, nada máis, si quería manifestar, vou máster en este punto, porque creo que hai motivos de abstención, tal como recolle a lei, por lo tanto, ainda que o resto do grupo vai a votar a favor, eu creo que teño motivos de abstención, e, por lo tanto, vou a ejercer ese dereito. Utiliza a segunda quenda Partido Socialista. BNG. Sí, só clarexar unha cousa, e é que se o personal non aceptou o RPT, quen presidía a mesa en aqueles momentos recoñecía claramente diante de todo o mundo que a lei obrigáballe efectivamente a negociar, pero non lle obrigaba a chegar a acordos, o sea que non me fala de acordo, señor Canosa. Ben, vamos a... Solo un segundo que atopei. Mesa xeral de negociación 2021, número 1. A secretaria do Concello certifica que na sesión desenvolvida o 19 de febreiro de 2021 adoptouse por unanimidade de votos a favor o seguinte acordo. Expediente 1982/2020, establecemento de complemento persoal transitorio por urxencia. Aplicar no marco do expediente de aprobación da relación de postos de traballo do Concello de Salceda de Caselas un complemento persoal transitorio aqueles postos de traballo que teñan unha retribución actual superior á proposta na RPT. Este complemento será polo importe en que a retribución actual supera a que consta na RPT. Por lo tanto, bueno, isto foi aprobado por unanimidade da Mesa Xeral de Negociación formada polo Comité Sindical que incluye representantes sindicais do persoal laboral, representante sindical da parte funcionarial e delegados sindicais dos grupos con presencia no comité. Oxe, fallache Tano, mira que suele ser puntilloso. E tamén o de que o BNG votara en contra a favor das normas subsidiarias, o BNG votou en contra. Eu creo que é importante. E máis, fixo ben. Dito isto, quero aclarar un par de cuestións. Aclarar non, simplemente deixar constancia delas. Máis de 3.000 euros de custo o mes. Informes de intervención e secretaría desfavorables. Un plan de axuste que se incumple ao ocasionar máis gasto, van a dedicar a salarios máis de 3.000 euros ao mes, pero que está claro que cando hai unha intención política clara e todos
camiñamos cara a un lugar, bueno, pois se poden facer as cousas. Incluso con informes desfavorables de Secretaría e Intervención. Os traballadores e traballadoras tiñan o compromiso do Goberno e desta alcaldesa que si no pleno se votaba unánimemente a aceptación deste punto, bueno, pois se iría adiante, sendo beneficioso para todos e todas elas, e se non o tiñamos a unanimidade, sería retirado, será que eu vou pedirvos que manifestedes que polo que vexo vai ser favorable o voso favor, o voso voto, se vai ser a favor, abstención ou en contra, porque así yo dixen que incluso sendo os informes desfavorables e a decisión iba a ser unánime, seguiría sobre a mesa. Entendo que o voto vai ser unánime. Respósteme, vai ser unánime, vai votar a favor, entendo que o BNG e o PSOE tamén, polo tanto... Sí, bueno, Joaquín vai se abster, eu sei, el deu as súas razóns, son razóns por cuestións familiares, e só tiña que respostar. Sometemos a votación, pois, este punto, expediente 635/2026, modificación do réxime de complemento persoal transitorio, CPT, votos a favor, unanimidade, no, votos a favor, a ver, é que vexo que os compañeros non levantan a man, por iso. Votos a favor, repetimos, Movemento Salceda, PSOE e PP, abstención. A ver, vamos a aclararnos porque Iván, Vanessa e Luís non están levantando a man. Votos a favor. Ti sí, pero Vanessa e Iván non. No, por favor, vamos a facelo ben. Votos a favor? Bien, ahora sí. Abstención? Joaquín, perfecto. E pasamos ao punto 10, que temos que introducir por urxencia. Faltan un novo 9, certo, sí. O expediente 1290/2026, subsanación do acordo de adhesión ao plan de pago a proveedores 2026, unha cuestión administrativa remitida polo Ministerio que agora vai aclarar o concelleiro de Facenda, Álex. Adiante, Álex. Sí, bueno, con fecha 3 de xuño de 2026, bueno, aprobouse por este pleno a solicitude de adhesión ao plan de pago proveedor 2026 e a presentación do plan de axuste. Bueno, unha vez rematado o pleno dende o Departamento de Intervención, cargaran toda a documentación e, bueno, pues, chegou pues, un requerimento no que, bueno, faltaba unha frase para incluir no acordo que, bueno, é o que ven agora a este pleno, ¿no? Por iso falamos de subsanación de acordo. O que vamos a sonar é incluir nese acordo a frase aprobar el compromiso de adopción de las medidas necesarias para dar cumplimiento al plan de ajuste y, en su caso, aquellas medidas adicionales que requiera el Ministerio de Hacienda en ejercicio de su función de seguimiento de dicho plan de ajuste. Como insisto, un requerimento que chegou de Hacienda. Palabras? Ben, a verdad que nin o Ministerio de Facenda se fía de vostedes. Esa é a realidade. Visto lo visto que pasou fai 3 anos, aprobaron un plan de axuste que non se aplicou prácticamente en nada, e agora, pois, entón, hai que enviarlle un requerimento para que o Pleno, pois, colla o compromiso. Con nós non conte. Con nós non conte. Con vostedes, non. Con nós non conte. Por eso. Pero, en que consiste ese plan de axuste? Este plan de axuste, pois non vamos a apoiar que se incremente o IBI un 25 po ano 2028. Non vamos a apoiar que se suba o imposto de actividades económicas a determinadas empresas entre un 128 e un 200%. Non vamos a apoiar que se recaude un 73% máis nas tasas polo uso das piscinas. Non vamos a apoiar que se incremente a recaudación do liso un 63%. Non vamos a apoiar, entre outras medidas, a brillante idea da alcaldesa expropiar edificios inacabados, donde a señora alcaldesa e o seu goberno pois, contrata unha empresa externa, privatización de servicios, señora Salustiano, como lle gusta a usted dicir, unha empresa externa, valoran eses edificios inacabados, que non son 10, que son 8, por certo, señora alcaldesa. Díxeno no pleno.
Non estaba atento, Dixo 10, non, dixo 10. E na proposta están 10. Son 8. Donde a brillante idea valoran eses edificios tal como están ahora en 1.600.000 euros e a que se pretende falar con axente edificador. Claro, a palabra axente edificador, que non escoite, que será isto? Pois é un promotor, ni máis ni menos, para que o promotor pague a mitad dese valor aos propietarios e outra mitad ao Concello. É dicir, valoramos uns bens en 1.600.000 e lle damos 500.000 aos propietarios. Negocio redondo. Negocio redondo. Vamos ver que recorrido ten eso. Mais ben, diría eu, pouco ou nada. O que pasa é que hai que encher o papeleo, mandar papeleo, abrir si cola. Abrir si cola. Despois, dentro dos gastos, pois non é mellor a ocurrencia, señora alcaldesa, pois non poder optar a subvencións donde o Concello teña que pôr unha parte. A veces un 5, a veces un 20, un 25, en casos xa moi raros. Normalmente entre un 5 e un 20%. Ben, pois temos que perder o resto da subvención porque o Concello non lle pode facer frente á parte que lle corresponde. E, en total, vamos a ter 2 préstamos de aquí hasta o ano, un hasta o ano 35 e outro hasta o ano 41, que con intereses suman 5.200.000 euros. Con intereses, porque os intereses hai que pagalos. Habrá que pagalos, digo eu. E que non vai pagar? Todos. Como vamos a pagalo? Pois, entre outras medidas, con incremento do IBI e as medidas que dixen anteriormente. Consecuencia desto? Pois que no ano 2027 vamos a pagar unha cuota por os 2 préstamos de 274.600 euros, intereses, xuros incluídos. E a partir do ano 28, 528.000 euros, xuros incluídos. Como dixen antes, un hasta o ano 35 e outro hasta o ano 41. E, señor Salustiano, o catastrazo ao lado desto non é nada. O catastrazo ao lado desto non é nada. E usted o sabe. Pero non lle miren criticar isto. Non vi o pleno donde o goberno aprobou isto. Quero pensar que ten motivos suficientes e non teño por que pensar o contrario. Pero agora ten unha oportunidade de que se aclare se está de acordo con esta auténtica barbaridade que aquí o goberno aprobou. Teno ben fácil. Teno ben fácil. Agora veremos se está de acordo con isto ou non. É pouco máis que dicir que isto é, bueno, non encontra a palabra, non atopa a palabra, pero que dentro dun ano, vamos a estar aquí outra vez e seguramente vamos ter encima da mesa un reconocimiento de 1 millón de euros, porque entre outras cousas é ano electoral. E xa sabemos como llegou esta señora alcaldesa cando hai ano electoral. Porque na última vez foi no ano 2003, estamos ao 2023, estamos ao 2026, e temos de partir de cero, no 2023, entre comillas, como dixen no anterior pleno, en 3 anos deixamos 2.100.000 euros de facturas sin pagar. En 3 anos. 5 minutos e medio, Joaquín. Por eso lle digo que po ano vamos a ter aquí un reconocimiento de facturas que deixaron sin pagar de 1 millón de euros. E el tiempo lo dirá. No, o tempo é o que non lle pasa, 2006. Palabras, Partido Socialista. E repetir o debate do anterior pleno, por lo tanto, tampouco hai moito que dicir. BNG. Señor Núñez Troncoso, a veces botar a lengua para facer non dá ben. Eu non llevo a vostede valorar as veces que non ven se é por algunha causa extraña a respecto de votacións no pleno. Exacto. Non volvo a repetir iso. Ben, se nos trae aquí algo no que eu non participei, non pude participar no anterior pleno, un plan de axuste, o sea, non se nos trae un plan de axuste, se nos trae que nos comprometamos
a un plan de axuste que ten unha dimensión, o sea, no 2023 se pide un préstamo e se pon, digamos, a conta esa famosa que é a que nos encordia sempre a 413, se nos pon a cero. E no 2026 se nos ven con outro préstamo, pero que sin o máis mínimo rubor, nin siquiera hai un análisis ou unha autocrítica do que debía ser o plan que se aprobou por esta corporación neste pleno en marzo do 2023. E xa daquela, efectivamente, daban unha serie de medidas cara adiante, máis ou menos como as que dan agora. Simplemente, algunha palabra hasta muda, e as palabras a veces non son de todo inocentes. Daquela falábase incremento do IBI, agora falase de axuste ou unha palabra así moi Actualización, xa lle digo actualización, mira que diferencia entre un incremento e unha actualización, parece que hai algo desactualizado aquí, non? No ano 23 se falaba de subida do IBI, se falaba de reforzo da eficacia da recaudación, igual que agora, revisión de tasas e precios, igual que agora, precio público da piscina municipal, eso está resolto para 7 ou 8 mil euros, se falaba dos aforros no alumeado público, dos contratos que se iban facer de xestión do servicio de limpeza, do pavimentación de vías que se iban reducir en 170.000, das instalacións deportivas que se reducían o mantemento 70.000. Vamos, o único creo que se cumpriu de todo isto foi que no capítulo cuarto de subvencións reduciuse as traídas de augas de 30 a 20.000 euros as subvencións. Creo que do plan do 2023 creo que foi o único que se levou adiante. E agora se nos trae aquí unha pretendida un pretendido compromiso para levar adiante unha subida de impostos, o IBI no 2028, porque claro, no 2027 hai eleccións, non se vai aprobar este ano, non? E eu me pregunto, no 23 aquel goberno que tiña maioría, por que non aprobou esas medidas? Ou é porque estábamos xa en plena campaña electoral? Seguramente era por iso, non? Porque agora todas as medidas que se propoñen e que van no sentido igual que o anterior, resulta que eu estive botando contas e a verdade eu non sei para que se pide o préstamo, señora presidenta. Eu sumei as partidas todas do que vostedes pensan aforrar sin subir impostos de ningún tipo e dá 2.200.000 euros. Se realmente isto é factible de levar adiante, para que piden o préstamo? Leven adiante estas medidas que propoñen aquí no plan de axuste e non fai falta pedir préstamo ningún. E dentro dun ano quen dirixa o goberno que enfoque 4 anos para adiante. Pero non, vostedes nos traen aquí un paquete e queren que nós realmente formemos parte das decisións dese paquete cando no 2023 foi o que foi. En abril deste ano trouxose un plan económico financeiro obrigado polo informe do Consello de Contas, en maio xa se trae outro que é precisamente o que agora estamos, eu estou falando de primeiras, pero se está debatindo de segunda volta neste pleno, e resulta que me queren decir realmente como pensan efectivizar isto, de quen queren o compromiso. Porque a 11 meses vista dunhas eleccións ou dun novo goberno, pode ser o mesmo, pode non ser, que compromiso se pode adquirir por esta parte? De logo, nós creemos que tal como se xestiona aquí, porque ademais non se fala para nada de reducir, a única reducción de gastos que se fala, xa se falaba daquela, disculpe, en todo caso, se me paso do tempo, voto o resto na segunda parte, pero xa se falaba daquela de reducir en 90.000 euros de festas porque se pasaron do orzamento o ano pasado, no 2025 pasáronse 90 e algo mil euros en riba dos 170 e algo, me parece lembrar así de memoria, que tiñan para festas e entretemento.
Mire, si esos son as contas que vota este goberno municipal, desde logo con nós que non conte para aprobar nada relativo a este préstamo. Ben, segunda quenda. Alex. Vale. Partido Popular. Señor Salustiano, non lle escoitei moi ben, pero non dixen ningún, se iso que estaba usted dicindo, non dixen en que momento que faltara ao pleno onde se aprobou esta barbaridade, que faltara intencionadamente. Eu dixen que seguramente tendría motivos para non vir, non dixen nada máis. Non penso usted de mala, de outra forma. Ora, creo que xa dixo que votaba en contra, bueno, pois creo que está no camiño asustado. Ora, esta é consecuencia de vir aprobando ano tras anos o reconocimiento do exercicio judicial de crédito que usted apoiou. Entón, tamén é moi fácil. Ora votamos en contra, pero isto é consecuencia de. E a consecuencia é de que neste último ano 1,5 millón de reconocimiento extrajudicial de crédito. No ano anterior, idem. E usted permitiu iso. Usted o permitiu. Entón, aí sí que, como verá usted, non é moi coherente. Porque, ao final, vai se dedicar a pagar esa auténtica barbaridade de facturas que hai pendientes. Pero, usted é consecuencia deso. Ten a súa parte, non digo que a teña toda, pero ten un porcentaje de responsabilidade neste expediente. É pouco máis que dicir. Home, sí me gustaría, señor Salustiano, que esa postura que agora usted acaba de amosar, pois, que era a mesma que tiña ao inicio desta legislatura que a mantuvera estes dous últimos anos. Non sei por qué, porque non a mantuvo. Usted recorde que viña ao principio que quería mudar como se estaba xestionando este Concello, está recollido en acta. Pero usted permitiu que se seguira xestionando da mesma forma. Ou lle chamaron a orde. Lembra que a señora alcaldesa dixo unha vez, está recollido en acta, que era amiga da señora Pontón. Ou lle chamaron a orde. Eu creo que usted, o pouco que conozo, que non se presta a eso. Pero, como dixen antes, parece ser que sí. Parece ser que sí. E as actas me remito. Nada máis, antes, o noso voto vai ser en contra, lógicamente. Segunda quenda, Partido Socialista. BNG. Señor Núñez Troncoso, dedícalle máis tempo a falar deste concelleiro que a falar do punto en concreto, non lle debe interesar moito. Mire, a gran diferencia, efectivamente, entre o Partido Popular e o BNG é que o BNG non vai deixar os fornecedores sin cobrar. A vostedes iso moito que lle gustaría e os animarían seguramente a que viñeran aquí a reclamar o seguinte pleno e esas cousas, non? Porque efectivamente o seu obxectivo pois non é facer propostas. Nós estamos facendo unha proposta e é, se aquí hai medidas que se poden efectivizar, non se necesita un préstamo. E, mentras tanto, non se chega a ese punto, sigamos con recoñecementos de créditos cando sexan necesarios, pero estamos falando de reducir, cousa que criticamos abertamente, reducir gastos innecesarios. En todo caso, nós facemos unha proposta ao goberno e é que retire, que non continúe adiante con este préstamo. Nós, mentras o déficit que hai exista, nós non vamos a negar que os fornecedores cobren. Non somos o Partido Popular, non somos o Partido Popular, está claro. E, en todo caso, o que sí vai levar este préstamo que se vai pedir é a unha carga neste Concello vai ter 6-7 anos aproximadamente pagando arriba de €500,000. Arriba de €500,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6 anos arriba de €500,000. A ver quen é o que levanta posteriormente as finanzas, as contas deste Concello. Para non ser o Partido Popular,
política económica parecese bastante. Dito isto, e por aclarar, o que pide o Ministerio queren que o documento aparezca con palabras exactas e así nos lo remitiu nun mail. El Ayuntamiento de Sociedad de Caselas ha solicitado la adhesión al mecanismo de pago a proveedores en su régimen voluntario para atender con cargo al Fondo de Ordenación las obligaciones pendientes de pago. Tras revisar la documentación aportada, se advierte la siguiente cuestión a subsanar. Además de la aprobación del plan de ajuste, en el acuerdo del Pleno debe constar la aprobación del compromiso de adopción de las medidas necesarias para dar cumplimiento al plan de ajuste y, en su caso, aquellas medidas adicionales que requieran el Ministerio de Hacienda el ejercicio de su función del seguimiento de dicho plan de ajuste y debe publicarse de manera textual. Tan sencillo como iso. Non lle dades máis voltas que non hai máis voltas. Tano, é curioso, non? Exixes investimentos cando negociamos os orzamentos, melloras nas parroquias, dende aquel lugar asociativo no que estás, que me parece excelente e me parece que donde todo o mundo debería estar para axudar a facer o ben común. Exixes inversións constantes en saneamento, melloras, e, sin embargo, o de actualizar de 0,40, que é o mínimo establecido por lei, o IBI, e pasalo a 0,50, que era como estaba antes da pandemia e antes da revisión catastral, que se reduciu a 0,40 para causar un menor impacto á veciñanza, non aceptas. E o que máis me sorprende que unha persoa de esquerdas, como eres ti, pretenda que as inversións e o sistema social se faga sin unha actualización de impostos. Nun concello donde, ademais, tenga unha carga impositiva tan reducida. Que a política económica do BNG sexa sempre reducir en festas, que incluso lle parezca mal que se agasalle as persoas xubiladas con un chaveiro o día da celebración da súa festa. Eu non quero responsabilidade. Está falando de compromiso. Vou dicir o contrario, eu non quero compromiso, quero responsabilidade. E sabe para que sirve o plan de pago a proveedores? Para pagarlle, como vostede lle chama, os fornecedores e os autónomos e o comercio local. Para iso serve. E ben sabe vostede que a carga impositiva do Concello é a máis baixa de toda a comarca e que levamos sin actualizar impostos durante moito tempo. E falamos de actualizar o IBI de 0,40 a 0,50. Partido Popular, Joaquín, debe ser o único que non lle gusta o plan de edificios inacabados, ca necesidade de vivenda que hai, co problema de salubridade e de seguridade que ocasionan os edificios inacabados nesta vila. Debe ser o único que non lle gusta. Non debe... Usted nunca dice iso, dice persecución, pero non quería decir iso, dice que Tano non asiste aos plenos porque non quere posicionarse, pero tampouco quería decir iso, e agora dice que non, nunca quere decir o que dice, nunca quere decir o que dice, curiosamente, deixan de asustar que ven o lobo, este Concello xestiona, este Concello invirte, este Concello acaba de traer este pleno 5 proxectos. Claro, diso se trata, de xestionar, de xerar proxectos que fagan máis felices as persoas, de mellorar a súa vida. Deixen de estar todo o rato dicindo que ven o lobo. O plan de pago é para pagar a proveedores autónomos e, dende logo, este goberno vai cumprir ca súa responsabilidade. Pasamos á votación deste punto. Aprobación da subsanación do acordo de adhesión ao plan de pago a proveedores 2026. Votos a favor. Movemento Salceda e PSOE. Abstención. Votos en contra. BNG e Partido Popular. Prodúcese, polo tanto, empate. Repetimos a votación. Votos a favor. Partido Socialista, Movemento Salceda. Votos en contra. BNG e Partido Popular. Sae adiante esta subsanación. E agora sí, imos introducir
un punto pola vía de urxencia, xa que non deu tempo a traer o expediente completo. Por favor, non interrumpa, eu non o fago cando vostede fala. O punto de nomeamento de salcedenses distinguidos e distinguidas 2026. Pasamos primeiro a votar a urxencia e logo leemos a proposta. Votos a favor da urxencia? Unánime. E agora sí, salcedenses distinguidos e distinguidas 2026. Como ben sabedes, se achegan unhas datas importantes para o noso Concello. Arranca o verán cultural xa este venres e de seguir o verán cultural a Festa do Cristo. Na Festa do Cristo, o acto cívico recoñece aquelas persoas que aportan a nosa sociedade, ao noso Concello, dende as diferentes parroquias, pois o ben común, pertencer ao tecido asociativo, participar nas directivas, involucrarse, pensando sempre na mellora da vida dos veciños e veciñas, do ben común, da vida comunitaria que cada vez se estila menos. O Concello decidiu recoñecer dende hai moito tempo, xa levamos varias edicións, a estas persoas que moitas veces son do cotío, que incluso ocupan segundas filas, pero que fan un traballo fundamental para conseguir unha sociedade máis igual, máis xusta e, sobre todo, con un compromiso social indudable. A proposta da alcaldía e homenaxear os salcedenses distinguidas neste acto cívico que se vai celebrar o domingo 19 de xullo de 2026 son as seguintes persoas. Son moitas as que son merecedoras, pero nesta ocasión imos distinguir a Máximo Martínez Comesaña, nado 12 de xaneiro de 1953, por unha vida adicado a ti mismo veciñal en Salceda de Caselas, impulsor de fitos como transporte escolar na Altamira, a traída de San Xurxo e colaborador na Comunidade de Montes. Tras emigrar a Inglaterra, onde traballou como camareiro nun lugar de relevancia, aprendeu inglés, regresou á súa terra para construir unha comunidade mellor. Hoxe forma parte da directiva da Asociación de Persoas Xubiladas e Pensionistas de Salceda. Máximo Martínez Comesaña, de San Xurxo, tería moitas máis características que mencionar nesta proposta, pero damos conta aquí das máis relevantes. As segundas das distinguidas, Dolores Alonso Pérez, nada o 18 de agosto de 1942, por unha vida entregada ao comercio local. Lola dedicou a súa vida ao comercio local dende ben nova na tenda de seu pai, Faustino, en Soutelo, e máis tarde fronte ao mítico Bar 59. Muller incansable, profundamente enamorada do seu marido, destacou pola súa paixón pola música, a súa xenerosidade o coidar da veciñanza, axudaba mesmo facendo curas, buratos nas orellas das máis cativas, administrando inxeccións. O seu legado en Salceda é o de unha muller traballadora que fixo do seu negocio un fogar e un apoio para toda a vila, dándolle non só a súa parroquia Soutelo nome, senón a toda Salceda como referente na hostalaría. E Santiago Cabaleiro Ojea, nado o 24, bueno, Lola non o dixen, pero é da parroquia de Soutelo. Santiago Cabaleiro Ojea, nado o 24 de novembro de 1947, por unha vida ligada ao movimento social de Salceda de Caselas. Santiago foi un piar fundamental na parroquia de Santa María de Salceda, ao formar parte das primeiras directivas da Comunidade de Montes, da traída do Barreiro, do Centro Cultural do Barreiro. Tamén formou parte das directivas da APA, da Asociación de Persoas Xubiladas. Traballou toda a vida na COTOP, Obras Públicas da Xunta de Galicia naquel momento. Foi promotor de iniciativas como a primeira estrada asfaltada dentro do cruceiro de Fonte da Pedra ata o torreiro da feira, e tivo un temperán compromiso político no BNPG. No ámbito cultural destaca por haber participado tanto no entroido da feira, onde naceu, como no do Castro Barreiro, onde casou. A proposta pretende dar traslado do acordo ás persoas nomeadas e que estes sexan as persoas distinguidas 2026. Palabras, Partido Popular. Bueno, estamos novamente e un ano máis e a vida con este tipo de acordos vese que vai pasando, afortunadamente para moitos que por sorte ainda estamos por aquí, e tristemente para outros que lamentablemente xa non están entre nós, non? E o certo é verdade que neste grupo, como sempre manifestamos ao longo destes anos, o noso total e absoluto respeto para cada un
das persoas que ano tras ano se recoñece pois a súa labor na sociedade, sobre todo o que fixeron, bueno, en prol, lóxicamente, do beneficio lexítimo de como cada un de nós facemos da súa propia persoa, da súa familia, do seu entorno, tanto de barrio, de parroquia, de concello, non? Cos seus erros, cos seus acertos, coa súa boa vontade, a veces equivocándose como todos nós, en definitiva a vida mesma, non? Por lo tanto, insisto, vaya por diante o noso respeto absoluto a cada unha das persoas. Aquí veñen e villeron ao longo dos anos persoas que discrepan abertamente, públicamente cos representantes lexítimos dos alcedenses en cada momento, non? Pensando diferente a cada un dos grupos, criticando posicionamentos políticos ou decisións que afectan directamente ao seu barrio, a súa parroquia, e iso non impide que podamos estar de acordo en recoñecerlle a labor, porque na discrepancia, na diversidade e tamén nos acertos de cada quen está, en definitiva, a crear unha sociedade mellor en todos os eidos e en todos os ámbitos, non? Por lo tanto, o noso voto vai ser positivo, afirmativo, por todo o que acaba de manifestar, e porque ao final estas tres persoas, como a maioría de nós, en algún momento ou durante moito tempo, uns máis que outros, tivemos lóxicamente contacto persoal e tamén compartimos momentos de celebración e a veces algún del non tanto de celebración, non? A veces despedindo a un ser querido ou sufrindo as consecuencias de adversidades da vida que afectan directamente no ámbito laboral e profesional como tamén no persoal, non? Dito isto, reitero o noso respeto, o noso recoñecemento, o noso aplauso, non? A estas persoas, ao igual que todas as anteriores, por todo o que acabo de decir ao longo das súas trayectorias, tanto persoais, familiares, como tamén na propia sociedade, adicándose a algúns deles a diferentes entes que a sociedade organiza para poder defender o seu posicionamento e a súa desenrolo como persoa, non? Dito isto, o triste ter un goberno, non? Que incumple as ordenanzas que les aproban para precisamente recoñecer aos alcedenses distinguidos, non? Un goberno que, como digo, non está a altura dos alcedenses e tristemente aquí quero pedir desculpas a estes alcedenses e a moitos anteriores que foron recoñecidos porque moitos deles nin tan siquiera teñen un acordo plenario de recoñecemento, nin incluso decretos de alcaldía. Por lo tanto, saltaron os procedementos absolutamente, como no día de hoxe. Si para un veciño é normal que hoxe ás 3 e algo da tarde nun grupo de WhatsApp, que non é un canal oficial, que non é un órgano colexiado, que non é unha comisión reglada donde haxa unha funcionaria pública que recolla as propostas dos diferentes grupos, donde haya propostas alternativas, debate e acordos. Para eso o goberno aprobou en pleno unha ordenanza. Unha ordenanza é, salvando as diferencias, a lei municipal que regula, en este caso, o nomeamento dos alcedenses distinguidos. Como digo, si é normal que hoxe ás 3:30 se manda un WhatsApp coa esta proposta de alcedenses distinguidos, evitando e impedindo o que vamos reclamando dende fai anos que se cumpla única e exclusivamente o regulamento que vostedes aprobaron. Nin eso son capaces. Esa persoa, como é a alcaldesa, que se enche a boca pedindo que cumplamos o regulamento do pleno, e resulta que os regulamentos que ela aproba os incumple sistemáticamente. E hoxe o vimos aquí neste pleno impedindo unha votación democrática que estaba obligada a someter a votación. Pero como non quero que a actitude dun goberno irresponsable que incumple as súas propias ordenanzas empañe o recoñecemento a estes alcedenses, vou a rematar dicindo que dende a discrepancia que podamos ter, e o temos con moitos alcedenses, non me refiro a estas tres persoas, e dende a lexítima debate que podamos ter sempre dende o respeto, aínda que tamén recoñezo que a veces nos equivocamos pola alteración do momento ou polo debate a veces caloroso, pero nunca desde a maldade nin coa mala intención, como digo, dende o máximo respeto
e dende o bonito que é, pois momentos como a Festa do Cristo, ver e aplaudir e recoñecer a labor de persoas que fixeron o mellor, que apoidaron na vida mesma, pois dende ese respeto, digo, e dende ese reconhecemento, dende ese aplauso, pois o noso voto vai ser a favor como sempre foi. PSOE. Bueno, trátase dunha proposta de 3 persoas coñecidas no seu ámbito, traballadoras, Máximo e Santiago moi involucrados no tecido asociativo das súas respectivas parroquias, e Lola, que é a única que creo que non coñezo, ainda que algunha vez parei polo 59, pois representa o mundo do comercio, algo tamén importante, sobre todo tendo en conta decidir que manter locais de hostelería e comercios na zona rural. Polo tanto, consideran as 3 persoas dignas desta distinción. BNG. Bueno, antes falouse aquí da pandemia. A pandemia témola nas parroquias pagando recibos que non debíamos. Respecto deste tema, é o 4º ano no que temos que anunciar a nosa abstención, porque efectivamente hai un regulamento de honras e distincións que sobra. Podía traer a pleno para anular esa ordenanza porque sobra ese regulamento. E o regulamento di ben claro: entre 3 e 6 meses constituir unha comisión na que se fagan achegas e propostas de persoas que poidan ser distinguidas. Unha vez que se aprobe na comisión, traer a pleno e publicar no boletín oficial da provincia, volvo a lembrarlo, a señora presidenta o ano pasado non o sabía, publicar no boletín oficial da provincia a designación das persoas que se distingan cada ano. E o que debía ser un punto de unanimidade, de recoñecemento a unhas persoas, convírtese ano tras ano nunha proposta do goberno ou dunha parte do goberno, pero desde logo descafeinada e fora totalmente dos cauces polos que debíamos participar todas as persoas desta corporación, as 13 persoas que compónse esta corporación. As persoas, indudablemente, non teñen a culpa, pero alguén ten que poñer os puntos nos is, porque non pode ser que ano tras ano o regulamento de honras e distincións sirva para reírse del. Ben, me alegro que o PSOE e o Partido Popular voten a favor, porque creo que son 3 persoas merecentes de todo o noso respeto. Estando de acordo con moitas das aportacións ou comentarios que fixo o portavoz do Partido Popular, e certo é que se podía haber feito como o ano pasado unha comisión para chegar a tempo, pero tamén teño que recordar que nesa comisión ano pasado non se fixo ningún tipo de aportación, non se fixo ningún tipo de proposta, e, ademais, non se asistiu ao acto. En todo caso, non vou polemizar, creo que os perfiles non merecen iso. Solo decirlle a Santi que canal oficial non é un WhatsApp, pero é unha fórmula de comunicación, ou polo menos a utilizo cos compañeiros alcaldes e alcaldesas, con outros organismos, incluso co presidente da Deputación, e canal oficial é utilizar un WhatsApp para decir que esa proposta se inclúe no expediente e que podedes consultalo precisamente de xeito oficial ou oficiosa nese expediente. O BNG, igualmente, o ano pasado na comisión mantiveronse ademais 2 reunións e ningunha fixo ningunha aportación. Teño que dicir que o Partido Popular fixo unha, certo, de unha persoa. O BNG non fixo ningunha. É certo que non asiste aos actos, pero non o de distinguidos en xeral. A vida social non está demasiado presente, eu non lle vou a xulgar, cada un fai o que considera, pero si non asiste aos actos tampouco teño que entender que moi de acordo con eles non está, polo tanto entendo a súa abstención. O regulamento seguiuse o ano pasado.
Vostede que aportou? Foi o acto? En definitiva, creo que o importante é recoñecer a persoas que teñen algo en común, que é a súa bondade de diferentes posicións políticas, seguramente, pero, bueno, os salcedenses distinguidos tamén teñen que reflectir esa variedade e esa diversidade. Eu creo que o que hai que ver é o que aporta esa persoa á sociedade, que fixo de bo por ela, non? E tanto Máximo como Lola como Santiago pois fixeron moito e bo. Polo tanto, algunha palabra máis? E se non sometemos a votación a proposta. Santi? Sí, gracias. Como ben dixo, sin ánimo de polemizar, pero as verdades non as podo deixar de decir, señora alcaldesa. O ano pasado a comisión existiu como tal por a nosa insistencia e ao final non se cumpliu tampouco o regulamento, ainda que existiu a comisión. Sí, pero non se cumpliu o regulamento. Vale. E despois, precisamente, este ano non dixemos absolutamente nada porque sabíamos tristemente que o goberno ia volver a cometer o error e o tempo me demostra. Hoxe un WhatsApp ás 3:30 da tarde. Pero como o importante aquí non é o goberno, e sobre todo o mal que o está facendo en moitas cousas, pero concretamente en isto, aquí o importante é o recoñecemento destas persoas. Non vou deixar que entristeza e que poñalle sombra a este recoñecemento e a actitude do goberno e ao seu proceder. Por lo tanto, me quedo e nos quedamos neste grupo mayoritario da corporación coa labor e coa aportación en todos os eidos que fixeron estas tres persoas a facer unha mellor Salceda. Pois aí estamos de acordo e vamos a encontrarnos. Benegán? O ano pasado convocouse a comisión 10 días antes do pleno, señora presidenta. 10 días antes. Entón, e o feito de que o BNG non achegase ninguna persoa non quere dicir que vostede incumpla sistemáticamente o regulamento de honras e distincións, entre elas a publicación no boletín oficial da provincia das persoas distinguidas. O final 10 días tampouco lle chega, Tano. Bueno, permítame, a veces hai que traballar un pouquiño máis, esforzarse un pouquiño máis. Votos a favor desta proposta de salcedenses distinguidos para o ano 2026, Máximo, Lola e Santiago. Movemento Salceda, PSOE, Partido Popular, abstención do BNG. Pasamos ao apartado B, actividade de control, dación de conta dos decretos da alcaldía dende o 27 de abril ata o 22 de xuño. Algo que dicir? Apartado C, o último dos asuntos da convocatoria. Empezamos polos rogos antes de entrar nas preguntas. Rogos. Iván, Partido Popular. Boas noites a todas e todos, público presente, membros da corporación e tamén a todos os que nos seguen a través das redes sociales. Este rogo trata da necesidade do pintado da sinalización horizontal da estrada municipal que une o centro de Salceda co concello do Porriño, o seu paso pola parroquia de San Xurxo, a antiga PO 410. Estrada municipal que presenta un pintado deficiente en moitos tramos inexistente, co perigo que representa para a circulación e peóns. Contestas ti, Alex? Sí, nas últimas semanas procedes o pintado do centro e, bueno, ese proxecto que se elaborou e, bueno, ahora estáse facendo unha nova valoración para incluir todas as zonas das parroquias, cruces, pasos de peóns, líneas que precisen pintado e mellorar a pintura. Ben, trae outro rogo máis. Este trata da colocación dun espello na segunda curva que vai na subida dende a igrexa da Picoña hacia a Rotea. Esta primeira curva que está o cruceiro, a seguinte. Onde hai uns neumáticos. Sí, unha curva moi peligrosa, xa hubo aí algún toque entre coches e algún que outro susto entre bicicletas e motos con coches. Eu agradecería, Iván, que si podes plantexar este rogo do espello por escrito, xenial. Existe un protocolo que tan pronto existe unha petición deste tipo se traslada á policía, e a policía quen visita a ubicación estima si é oportuno ou non, porque moitas veces queremos espello cando despois o espello ocasiona maior perigo. Aí xa dende hai anos hubo un que o romperon e non repuxeron.
Ah, vale. Aí xa había un espello. Claro, se non é novo é reposición, perfecto. Sí, hubo, estou Vale, dicindo, os anos 90. Vale. Dende aí que se cambiaron os postes, que meteron aquel cierre para dentro, que cambiaron aquilo e non se repuxo máis. Pois tomamos nota. Vale. Máis robos? Tano? Perdón. Santi? Sí. Perdón, ben. Non, broma. Ben, iría facer un rogo, precisamente agora que falamos da policía local, para que logo de haber algún accidente e nos últimos tempos máis de un veciño ten levado algún susto, a último esta semana pasada, unha persoa que traballa nun comercio ao lado do mesmo, pois queremos rogar que por parte de alcaldía se dé traslado á policía local para que faga un estudo do paso de peóns que está ao lado do Café Tertulia. Pois non son eu que vou a dicir, porque lógicamente a mí non me pasou, pero sí que é verdad que máis dunha persoa, e xa digo, a última esta semana pasada, ten levado máis que un susto polo tema do xiro á dereita vindo da Rosalía de Castro. Entón, rogamos que se faga un informe respecto da colocación da situación dese paso de peatón xusto despois do xiro á dereita vindo da rúa Rosalía de Castro para evitar os atropellos que hubo no seu momento e os sustos que ten levado algúns veciños nas últimas semanas. Creo que xa está encargado, pero vaicho a decir, Alex. Sí, esa preocupación xa me trasladou un veciño fai un par de semanas. Tanto eu como o compañeiro Marcos, estivemos falando con algún veciño da zona, entre eles, xente que é a propietaria do Tertulia, que, aproveitando que está ali a que máis tempo está ali e mira, pois para que nos indicara un pouco se coñecía cal era a problemática, cal era tal, ela indicounos amasounos así que preocupación porque pode pasar algo, pero tampouco nos indicou moita preocupación, pero ainda así sí que se lle encargou a oficial da policía que elaborase un informe acerca da siniestralidade dese paso de peóns e tamén acerca das posibles melloras que se poderían realizar nese paso de peóns para mellorar evidentemente tanto a seguridade vial como a seguridade dos peóns. Máis robos, Tano? Vamos a ver. No, perdón, Tano, hai outro máis, perdón, a terceira vai, Ben, e quero facerlle un rogo expreso a señora alcaldesa a que, independentemente da petición do veciño que sexa, cumpla a súa obligación, que é atender a todos os veciños por igual. E se un veciño discrepa abertamente con algunhas das súas decisións, a señora alcaldesa non por elo ten que castigalo e deixalo sin facer as actuacións que ten que facer, porque é a súa obligación respecto de asfaltados ou de melloras ao lado da súa vivenda ou dos seus familiares. Por lo tanto, lle pido que exerza a alcaldesa de todos os acedenses e que non discrimine os veciños e que non lle diga, contestándolle públicamente, que como non lle aplaudo que vostede día fai, pois entonces o vai castigar sin facerlle esas melloras. E como comprenderá, o nombre queda no privado, pero logo se quere falamos os temas eu e yo digo en persoa. Eu pídolle que o diga, porque... Usted sabe perfectamente a que me estou a referir. E, por lo tanto, como públicamente vou a manter en privacidade esa persoa, e usted sabe perfectamente a que me estou a referir, actúe como alcaldesa de todos e non discrimine os veciños en función de se lle aplauden ou non lle aplauden. A parte, xa non é que o ten que facer porque é a súa obligación, sino que o que se lle está a pedir é unha cousa sensata, Por lo tanto, insisto, lle pido que actúe como tal. A ver, eu non son perfecta e cometo moitísimos erros ao longo do día, ao longo das semanas e ao longo dos meses, pero atendo a todo o mundo. Ninguén pode decir que solicitado esta alcaldesa non se reunirá unha, incluso dúas, incluso 3 veces con esas persoas. E máis, visitando o lugar, indo con proveedores para ver posibilidades
E sí, non vale lanzar a pedra e esconder a man. Diga nombres e eu así podo dar unha resposta concreta de que pasou con ese veciño ou veciña. Pero repito, esta alcaldesa recibe a todo o mundo. A todo o mundo. E se non é así, dígame o nome e que o manifeste públicamente, porque sei que ninguén vai decir iso. Seino. Estou segura. Estou segurísima de que o recibín, de que lle plantexei posibilidades, de que seguramente non as aceptou, de que hubo cambios e de que incluso pode haber máis reunións, pero que non lle dediquei tempo que non recibín a unha persoa no Concello. Xamais. Xamais. Mais, Tano. Ben, bueno, como a campaña dos lumes xa empezou, o goberno local pois está contactando cos colectivos máis directamente implicados. Nos rogaríamos que por coherencia se procedera a limpar unha parcela municipal de máis de 3.000 metros, un auténtico xestal que hai na aldea da Pedra, frente ao número 5, frente á señora Rosalía, e que é o exemplo da incoherencia de mostrar preocupación por unha cousa e logo ter parcelas municipais que son un polvorín de lume. Entonces, por favor, que se proceda a limpar esta parcela, porque os que vivimos ali, como calquera outra persoa que viva a beira de material como deste tipo, pois a verdade, pois temos a nosa preocupación. Recollemos o robo, atenderemos a esa finca, pero incoherencia non. Incoherencia non. Reunión coas comunidades de monte sobre campaña de incendios forestais no 2026, realizada o pasado venres, repetirase outra xuntanza este venres, e traballo realizado no último ano en prevención e xestión de incendios por este Concello. Traballo do Departamento, tramitación de expedientes de limpeza, 451 denuncias, dende xaneiro de 2025 a 2026, 205 finalizadas, 11 de maneira subsidiaria, 46 parcelas en expedientes para limpeza subsidiaria SEAGA, elaboración e aprobación da ordenanza de xestión de biomasa e plantacións forestais, mapeo de pozas dispoñibles, subvencións xestionadas máis de 70.000 euros por causa dos fogos en Picoña, convenio SEAGA, Conlu, Aprol, 3 peóns forestais que se van a incorporar o día 1 de xuño si todo vai ben, traballo de prevención, o plan anual de 2 broces, 2 tratores, 2 brigadas, máis o persoal de Aprol, plan municipal de aproveitamento de recursos hídricos, 22 pozas, 4 en Sutelo, 3 na Picoña, 4 en Sanxurxo, 3 en Entenza, 5 en Pardarrubias, 2 en Santa María e 1 en Udiño, patrullas verdes creadas pola Policía Local e Protección Civil, adquisición de batelumes, 40, 30 de medio rural e do Concello que se repartiron logo da reunión deste venres cos distintas comunidades de montes e asociacións veciñais contando co asesoramento dos axentes medioambientais, campañas de concienciación, de usos alternativos do monte comunal, xornadas de plantación, ligas internas de concienciación, proxectos postos en marcha como Obradoiro, que tamén está piques de dar comezo con unha parte forestal que se denomina Salceda Verde, Axenda 2030, aproveitamento de recursos gandeiros para montes comunais, e podería seguir. Non pode falar vostede de incoherencia. Díganos cal é a parcela e actuaremos o antes posible. Máis robos? É que non somos perfectos, Tano. Preguntas? Sí. Adiante. Señora alcaldesa, vostede dá traslado e cumple que a súa obriga das denuncias e queixas presentadas por rexistro por veciños respecto das posibles irregularidades e actuacións de todo índole que afectan a outros veciños. Me refiro a que un veciño presenta por rexistro situacións de, bueno, por exemplo, de construcións ou de peche de parcelas que ao seu entender non cumplen con retranqueos ou etc. E bueno, queríamos saber se dá traslado e cumple, pois, e fai un seguimento aos mesmos para ver se cumple ou non ese a lei, digamos. A resposta é sí,
Ahora acordeime de outra, Tano, unha técnica de medio ambiente que poucos concellos teñen. É que agora oído a falar do Departamento de Urbanismo, que quen dá trámite precisamente técnico a esta pregunta que acaba de facer Santi, e a resposta é sí, hai un departamento que forman 4 personas e que dan trámite a cada unha dos expedientes que se xeran cos registros de entrada. Mais preguntas? O certo que mentira, porque hai sentencias que condenan ao Segunda Concello. pregunta. Perdone, non está dicindo a verdade. A pregunta non permite debate. No, pero estou Segunda contestando pregunta. porque vostede está faltando a verdade. Segunda Hai sentencias pregunta. judiciais que condenan ao Concello a iniciar procedementos porque vostede omitiu reiteradas denuncias de veciños que presentan por rexistro situacións que presuntamente son irregularidades e que vostede como máximo responsable non actúa en consecuencia. Pero de que E tuveron fala? que ir ao xulgado Hoxe está moi para xenérico, de que fala? Non sei de que fala. sentencia 209/2025. 209/2025. E tuveron que ir ao xulgado porque vostede miraba para outro lado. Entón, nós aquí non somos xuíces nin temos un tribunal, simple e llanamente facemos a labor política de fiscalizar a súa labor. E nós non culpamos a ningún veciño nin señalamos a ningún veciño. Estamos dicindo que vostede incumple a súa obligación, que é atender os escritos que presentan veciños por moitas índoles. En este caso preguntamos por unha en concreto, tema urbanístico, pero podían ser de outras. Por lo tanto, lle rogo que cando un veciño insiste... Non é un rogo, estamos no capítulo preguntas. Ten razón, señora alcaldesa. Lle pido que cando un veciño insista non con tema urbanístico, sino con outro tema, que se atenda a esas peticións e eses requerimentos. Nada máis. Mais preguntas? Beñagán? Queríamos saber se o mantemento da senda peonil ciclista que transcurre por Pardarrubias até Oíes Pedrarrubias pasou a ser competencia municipal. Pois non, Tano. A verdade é que non é competencia municipal como outros tantos servizos que se prestan neste concello. O que pasa é que temos que desbrozala nós, porque unha cousa é a competencia e outra a responsabilidade. Como non o faga o concello, me parece que a AXI non vai a vir a desbrozar. Ben, outra pregunta, cal foi o criterio adoptado polo goberno o local para ampliar a zona azul na Esfarrapada? Adiante. Diversas peticións do comercio local e, bueno, evidentemente, sempre avaladas pola oficial da policía. Por exemplo, na zona de Rosalía hai unha petición veciñal e comercial. Unha pregunta máis. Cando pensa cumprir o acordo plenario relacionado coa creación de prazas de aparcamento de rotación intensiva? Entendo que era a creación de novas prazas de zona azul, non? Repitan. Tano fala de rotación Intensiva. intensiva, que son menos que a zona azul, entendo, non? Esas. Bueno, fixémolo na Praza de Abastos. Algo de caso fixemos, Chetano. En as farmacias, por E exemplo. nas ambulancias. Na Praza de Abastos, na parte traseira, ahora que hai accesibilidade, se permite unha parada de 5 ou 10 minutos, xa non o lembro. 15. Mais preguntas? Pois moitas gracias a todo o público asistente. Vémonos na rúa, vémonos no verán cultural e nas festas do Cristo. Levanta esa sesión. E quería felicitar a festa, se me permite, señora alcaldesa. Requetano xa se levantou, Santi. Podes felicitar. Bueno, pues desde este grupo, como todos os anos, queremos felicitar as festas do Cristo a todos os alcebenses e que dentro dun ano, como sempre dicimos, todos os que estamos e os que estean por vir daqui á Festa do Cristo, pois podamos vernos igualmente dentro de un ano na Festa do Cristo. Felices festas a todos. Grazas. Boas noites.